un relatorio que tivemos na tarde de onte con Jaume Franquesa e na segunda xornada unha mesa redonda con persoas que representan distintas disciplinas e distintas visións da cuestión que tratamos. Ainda que no programa parece que houve facer a introducción, xa lla coloquei aquí ao moderador da mesa que xa se encarga de facer a introducción e de presentarvos os persoas que participan na mesa de hoxe. E, sin máis, a palabra para Carlos. Moitas grazas a todos e a todas. Benvidas e benvidos, e sobre todo moitas grazas por desafiar o poderío de Jerónimo, que está pegando duro. Unha tarde que, desde logo, si para algo sirve para precisamente discutir entre compañeros e compañeiras sobre o tema que nos trae hoxe aquí. Onte, no debate que seguiu ao relatorio de Jaume Franquesa, todavía presente, que nos brinda a ledicia de continuar presente neste Consello, no seu relatorio e na discusión posterior, Jaume pronunciou unha sentenza que explica moito do que está pasando co noso territorio, e é que a falta de planificación é planificada. Como sinala no seu libro Molinos e Gigantes, a transición enerxética é unha cuestión política, non é unha cuestión simplemente técnica, unha cuestión determinada por regras preestablecidas. Nesa cuestión política, as solucións se converten en procesos materiais que se desenvolven de distintas maneiras no territorio sobre lugares concretos, afectando os seus habitantes. Estes procesos desenvolvense de maneira moi opaca e confusa para moitos afectados e afectadas, e isto quedou en evidencia na xornada que organizara este Consello sobre enerxías renovables no ano 2024, seguindo un modelo falto de mecanismos de participación, dominado por grandes empresas e concentrado en zonas rurais presuntamente baleiradas, que, aínda pertencendo a territorios moi diferentes, comparten ser en mundos vivos e de grande fragilidade, cunha grande riqueza natural e cultural patrimonial, con valores que son invisibles, ou mellor, invisibilizados nestes procesos. De feito, penso que moitas das cousas máis interesantes a nivel de movimentos sociais do que está pasando neste país pasan nesa zona, nesas zonas rurais, non? E non tanto nas zonas urbanas. Jaume falounos de procesos de adición máis que dunha transición lineal enerxética ou climática, nos que se dá a sustitución, non se dá a sustitución dun tipo de enerxía por outro, sino en procesos de solapamento, de concentración e acumulación histórica de centros de produción de enerxía de rango industrial nos mesmos territorios, hidroeléctricas, térmicas, nucleares e eólicos. Falounos tamén en palabras dos habitantes da Terra Alta do Priorat da loita social contra un modelo que condena certos espazos sociais a ser periferia, despensas de auga e enerxía e vertedoiro do que o país non quere. E fronte a isto, a vontade de ser e existir que cuestiona este modelo territorial e de extractivismo enerxético. Falou tamén do desconcerto da poboación, de como os mesmos argumentos que valeron para xustificar as anteriores implantacións xustifican agora os eólicos, de seren tratados como nenos, do desprezo, do valor de terreos que foron construídos e modelados ao longo de xeracións, de como non se respecta a dignidade das persoas. En Molinos e Gigantes, Jaume cita tamén unha das xustificacións máis lembradas de como colarlle a xente unha central industrial de tipo, neste caso, nuclear, e que a xente parece ser que lle dicían en Ascó que o que iban a instalar ali era unha fábrica de chocolate. Chocolate del loro, que diría o outro, non? No debate falouse tamén da necesidade de dotar de máis beneficios e compensacións para os territorios, distribuindo mellor os custes, pero non sabemos aínda se os sistemas de reparto de beneficios son coherentes, son consistentes e se están funcionando co necesario consenso, non? Eu creo que a través da visión interdisciplinar que nos forneceu Jaume onte,
pois apareceron con claridade e aparecen retratadas dúas lóxicas subxacentes a todos estes procesos. A primeira lóxica é a da adaptación ás formas extractivas capitalistas do territorio, adaptación que pode ter diversos grados e diversas facetas, ou unha segunda lóxica de busca de alternativas menos agresivas, endóxenas e máis sustentables. Non? Esas dúas lóxicas conviven. Aínda que a lóxica de adaptación é a predominante histórica e sincrónicamente aínda hoxe, a segunda lóxica, a lóxica dunha dialéctica alterenerxética, por así dicilo, está aí. Tamén sabemos, tanto en Cataluña como en Galicia, cales son os seus principais fitos. Non? Aínda que foi formulada teóricamente hai decenios, as experiencias prácticas son diversas e, afortunadamente, eu creo que van estando máis articuladas, tanto cunha praxe máis rica, como tamén cunha teoría máis consistente. Non? E do que se trata hoxe na palestra é de ir repasando un pouco estas lóxicas concretas e das súas dimensións teóricas e prácticas. E para isto, os organizadores consideramos que era necesario contar con 4 referentes galegos dese traballo teórico e práctico neste ámbito. Non? E son as 4 persoas que teño ao meu redor, a miña esquerda e a miña dereita, e que vou pasar a presentar. Xavier Simón, na extrema esquerda, físicamente, teño que decilo, vacile, xa o coñecedes moitos de vós, moitas de vós, é doutor en Economía Ecolóxica pola Universidade de Vigo e catedrático do Departamento de Economía Aplicada desta universidade, é director do Grupo de Investigación en Economía Ecolóxica e Agroecoloxía desta universidade e director adxunto de transferencia do CICSPAC, que é un instituto interuniversitario das 3 universidades. E, ademais, como sabedes, é o armadanzas o responsable do Observatorio Eólico de Galicia, que ao que lle debemos temos contraído con eles unha impagable débeda de país neste sector. Na actualidade, Xavier é coordinador dun proxecto LIFE financiado pola Unión Europea na convocatoria do ano 2022, que está vixente entre 2023 e 2027. Fostering local engagement for clean energy transition in rural areas through energy communities. Bien? Correcto. O Observatorio Eólico de Galicia, xa sabedes, foi fundado no ano 2019 e está financiado pola Fundación Juana de Vega, a Fundación Isla Couto e Paideia Galiza. E, como sabedes, pois, ten como principal función a análise do impacto social e económico da enerxía eólica no medio rural e o asesoramento das comunidades rurais e locais que se ven afectadas polos parques eólicos. E como un detalle práctico, tamén hai de engadir que no seu currículum debe figurar que foi alcalde de Arbo entre 2011 e 2014, non? Porque creo que tamén unha dimensión, como antes decía, desa combinatoria de coñecemento teórico e tamén preocupación e traballo práctico, non? Polas ideas que Xavier articula cotidianamente no seu traballo teórico. A miña dereita teño a Rosa Regueiro, profesora titular de Economía Aplicada na Universidade de Santiago de Compostela, doutora en Economía Aplicada e magíster en Economía Sectorial Internacional pola Universidade de Santiago de Compostela. O seu labor investigador divulgativo de transferencia céntrase precisamente no campo da economía de enerxía, especialmente na enerxía eólica, así como das implicacións socioeconómicas e ambientais da transición enerxética. No campo de investigación forma parte do Grupo de Investigación de Bioeconomía, Economía Ecolóxica e Recursos Naturais da Universidade de Santiago de Compostela. Foi investigadora principal de proxectos internacionais, Convocatoria Horizon 2020, Programa Prometeo, así como membro de equipos de investigación no desenvolvemento de convocatorias nacionais e autonómicas vinculados co ámbito de xestión dos recursos naturais. Tamén desenvolveu contratos de asesoramento con institucións públicas dirixidos fundamentalmente á mellora da eficiencia enerxética e á loita contra a pobreza enerxética. É autora de varios libros, eu creo que de referencia, como O negocio eólico, A propiedade do vento galego,
ou o máis recente do que é coeditora Tecnoloxía e Sustentabilidade da Enerxía Eólica, preguntas e respostas. Tamén ten publicado diversos artigos en revistas do máximo impacto. É membro da Asociación de Economía Crítica de España e continúa obviamente desenvolvendo traballos investigadores e de transferencia nestes ámbitos da economía crítica. A miña esquerda, Rafael Saco Fernández, licenciado en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela e diplomado en Estudos Avanzados no ámbito da Fenomenoloxía Hermenéutica e Ontoloxía Política pola Universidade Complutense de Madrid, nada máis e nada menos. Desde a súa actividade docente de máis de 30 anos como profesor de Filosofía no Instituto de Educación Secundaria de Rianxo, creo que felizmente sucedido e pasado xa a clases pasivas, se non me equivoco. Bueno, pois nos congratulamos de que tu eras chegado para traballar a bo porto. Empregou no seu traballo a filosofía como ferramenta para fomentar a conciencia ecosocial. A través de proxectos como Biocultura por un monte vivo, articula a educación coa acción local xerando sinerxias entre alumnado, centros educativos e comunidades para restaurar e revitalizar o entorno natural dende procesos de autoorganización. Dende a súa fundación e ata a actualidade, preside a plataforma pola defensa do monte como espazo coordinador das comunidades de montes de Rianxo a prol dunha ordenación sustentable do territorio comunitario. Desta colaboración activa en iniciativas de transformacións territoriais resulta a participación desta plataforma no desenvolvemento do proxecto do Laboratorio Ecosocial do Barbanza. Mais á miña dereita temos o Xoán Evans Spin, profesor adxunto de Paz e Conflitos na Universidade Abo Academy de Finlandia, foche a acabar lonxe, nun sitio cálido, onde imparte, entre outras materias, o curso sobre violencia extractivista e xustiza ambiental, e habrá que ir a Finlandia para escoitarte dar un curso sobre unha materia tan interesante. É tamén director da Fundación Montescola e coordenador do Observatorio Ibérico de Minaría, que aborda os impactos sociais e ambientais do extractivismo mineiro. Doutor en Ciencias Sociais cunha tese que tivo o premio Harry Elvin Ligat ao mellor traballo de investigación. O seu traballo As minas dos ingleses, San Fins até a Primeira Guerra Mundial, recibiu o premio de investigación Buxa 2023-2024 sobre patrimonio industrial. É comuneiro do monte veciñal e mancomún de Froxán, situado en Lousame, que dende 2017 está recoñecido polo Programa de Nacións Unidas para o Ambiente entre as áreas conservadas polos povos indígenas e comunidades locais. É editor do Atlas de Áreas Conservadas polas Comunidades Locais, publicado en 2025, e elaborou diversos informes sobre o extractivismo e as súas consecuencias e alternativas, incluindo Breaking Free from Mining, a 2050 Blueprint for a World Without Mining, e do ano 2021, Reciclaje de metales, la alternativa a la minería, los límites de la minería, actividades extractivas y espacios protegidos en el Estado español, do ano 2023, ou The Changing Seascapes of Deep Sea Mining in Europe, que está publicado no ano 2020. O sea que temos aquí probablemente a un dos bultos máis recoñecidos do traballo social na minaría de Galicia. E feita esta presentación, pois agora vamos comezar a palestra que procuramos organizar dunha maneira un pouco máis dinámica para evitar que este tipo de palestras se convirtan en 4 monólogos simultáneos dos participantes, non? Imos procurar dinamizar a palestra mediante a formulación común de 3 preguntas para que os participantes nos vayan dando a súa opinión, o seu parecer, para que se estendan. Estamos entre profesores e, por tanto, temos todos moitas horas de vuelo no uso da palabra, así que eu vos pido tamén unha certa contención, incluso, bueno, pues que podamos aclararnos ou preguntarnos entre nós, se o vemos oportuno. Faremos un coloquio cando rematemos a contestación das 3 preguntas,
partir dese momento, pois xa podemos empezar xa a abrir un pouco máis ao debate, a todos os que estades aquí presentes, que seguramente tamén tedes moitas cousas moi interesantes que contarnos, non? Vamos, por tanto, xa á primeira das preguntas, que é unha valoración ou contextualización xeral, non? E é a seguinte: na actualidade, os procedementos de autorización de novos parques eólicos seguen a estar en boa medida suspendidos pola sección terceira da Sala do Contencioso Administrativo do noso Tribunal Superior de Xustiza, como consecuencia da impugnación recorrente de moitos dos expedientes de autorización por parte de asociacións ecoloxistas e de base. Estes días, o Tribunal Constitucional vén de suspender a repotenciación obrigatoria dos muiños prevista na Lei 5/2024 de medidas fiscais e administrativas por invasión de competencias estatais. Estas suspensións dos tribunais poñen de manifesto algunha das eivas conxénitas do despregue da enerxía eólica en Galicia. Falta de planificación ou non planificación planificada, como dixo onte Jaume Marquesa, procedementos administrativos complexos, cheos de minas, e non por facelo pero cheos de trampas e de escuridades, e, por tanto, que causan problemas de seguridade xurídica, avaliacións ambientais e patrimoniais, desde logo, insuficientes para protexer e para dar a voz aos intereses colectivos da cidadanía implicada, falta de negociación coas comunidades locais, etc. A pregunta é como valorades os procesos de implantación da enerxía eólica en Galicia. Supuxo unha transición xusta para as comunidades locais e, en particular, como valorades as mobilizacións sociais desenvolvidas para evitar unha depredación territorial xustificada como sacrificio necesario para camiñar cara ese proceso inevitable de transición ás enerxías renovables, non? Esta é a primeira pregunta e vamos comezar. Primeiro vou comezar pola extrema esquerda e a seguinte pasaremos á extrema dereita, un pouco por variar, para que non lle toque sempre a Xavier, pois iniciar a exposición das opinións, non? Estamos de acordo? Pois, ben. Moi ben, boa tarde a todos e a todas. Primeiro que nada, pois é obrigado a agradecerlle ao Consello da Cultura Galega que organice este tipo de actos e neste caso pois que me teña invitado a min a participar. Para min un placer poder compartir con vos algunhas ideas. Como dicía onte a presidenta, aquí hai 20 persoas, pero os materiais que saen de aquí van a estar dispoñíveis posteriormente para que os vexan dúcias ou centos ou miles delas a través dos vídeos, non? Polo tanto, son materiais que poden axudar, quizáis, modestamente o digo, poden axudar a que noutros territorios, no noso país e noutros territorios, pois tomemos un maior nivel de coñecemento da situación socioeconómica, ecolóxica e enerxética que estamos a vivir e como enfrontala para poder transformala. Esa é a miña idea básica ao vir aquí e o que pretendo compartir con todos vos son ideas alrededor disto. Pois quero facerlle unha suxestión ao moderador da mesa e é que eu creo que o público que nos acompaña non nos coñezo a todos, pero polo menos, e disculpademe aos demais, pero aquí, a parte de Jaume e de Teresa, coñezo a 3 persoas, que son Manolo Soto, que é Kiko da Silva e que é Adrián Campelo, 3 persoas con capacidades para dar o seu punto de vista e que, por tanto, por favor, non esteamos nos falando ata as 7 da tarde, que nos cortes antes, para que o debate sexa máis amplo e darlle a voz aquí aos compañeros e compañeras que se encontran aquí. Ben, entón, a ver se fago, a ver se me aplico eu. Foi xusto a implantación eólica e a valoración sobre as movilizacións sociais. Ben, a valoración sobre as movilizacións sociais, vou comenzar por esta última, pois, que vamos a dicir? Cando unha sociedade organizada se moviliza en contra dunha guerra, en contra dun xenocidio, en contra dun buque que se afunde a 140 millas, ou
uns atrevidos valentes navegantes saen no xurelo a parar os bidóns de material radioactivo, Manolo entre eles, pois que haxa un grupo amplo da nosa base social, da nosa base ambientalista, da nosa base política, que saia á rúa a manifestarse en contra dun proceso político e de implementación de parques eólicos neste caso, pois é benvido, porque lóxicamente non pode ser observado de outra forma a menos que sexas do Partido Popular ou que sexas da extrema dereita, que en algúns territorios ven a ser case o mesmo, e que consideres que aqueles que están saindo á rúa a defender os seus dereitos, a defender as súas condicións de vida, pois son uns ignorantes manipulados por cuatro lunáticos que teñen barba ou están calvos e creen nun futuro distinto, non? Por lo tanto, a miña crenza, a miña percepción é esta, non pode ser de outra forma, non pode ser de outra forma. Pero quero dicir que a mobilización dos anos deste decenio, as movilizacións en contra dos parques eólicos en Galicia ocorren neste decenio. Non ocorren desde o 95, cando se aproba o decreto, nin nos 90 en xeral, nin na primeira década dos 2000. Non ocorren a pesar de que o 90% de toda a potencia instalada en Galicia nestes momentos sucedeu antes do 2009. Que digo antes do 2009? Antes do 2007. O 90%. É dicir, que nos últimos 18 anos instalouse un 10% de potencia. Non? Entón, isto é tamén un síntoma de un comportamento estructural e social un pouco particular. Quero isto dicir que durante a fase de maior boom eólico de Galicia, en Galicia non houve mobilización social, houve unha paz social. De feito, presentáronse números redondos 184 proxectos a autorización e só un tivo unha avaliación ambiental negativa. De acordo? O resto tivo avaliación ambiental positiva e non houbo movilización nin ambientalista, nin sindical, nin política, nin universitaria, ni de ningún tipo, non? Entón, temos que explicalo tamén, isto hai que explicalo tamén, non? Por que ocorreu isto? E entón, eso lévame, e vou a ser moi curto, lévame a preguntarme como foi o proceso de expansión da eólica, que ocorreu durante ese momento de paz social, vamos a chamar así, e que foi o que cambiou para que houvese movilización política e ambientalista despois, non? Bueno, pois eu vou a ser claro e directo. Basicamente o que cambiaron dúas cousas, non? A primeira é que a Xunta de Galicia no ano 2017, bueno, a Lei 8/2019, que é a que regula o sector eólico na actualidade, sufriu 15 modificacións. Hai 15 leis que a modificaron. Esa lei que é do 2009. Ata o ano 2025 houve 15 leis que a modificaron. De acordo? Casi unha por ano. Non é unha por ano porque hai anos nas que houve varias. E a modificación, varias leis que a modificaron. A modificación máis importante e relevante ocorreu no ano 2017. Xusto no momento previo ás movilizacións. No 2017 instaurase en Galicia un proceso de liberalización do sector eólico. Ata ese ano, incluída a Lei 8/2009, aprobada polo Partido Popular no 2009, ata ese ano, o proceso de expansión dos eólicos, requería concurrencia competitiva entre promotores, entre empresas promotoras. De acordo? É dicir, que a entidade gobernante, ou sea, a Xunta, cada ano sacaba unha oferta de potencia e esa oferta de potencia presentábanse 1, 2, 3 ou 25, concorrían entre eles e a Xunta dicía, este ano vais instalar 100, vais instalar aquí, aquí e aquí. Isto é o que ocorría. Os 3.200 megavatios instalados antes do 2019 foron instalados desa forma, con concurrencia competitiva. Eso desaparece no 2017 e instaurase, eu chamolle a Lei da Selva. A Lei da Selva. E é que o primeiro que pete na porta da Xunta e consiga que o seu anteproxecto sexa considerado admitido a trámite pola Administración Autonómica e eso se traduza nun punto no mapa de Galicia, consigue uns dereitos
os dereitos monopolísticos excluíntes de terceiros. A cambio de que? A cambio de nada. A cambio de nada. Cantos proxectos se desenvolveron en Galicia a través deste mecanismo na actualidade? Pois ningún. Ningún. E se hai, a mellor hai 20 megavatios e me estou despistando deles. Pero ningún. Todos son papel. Todos son papel. Todos están nas memorias e nos proxectos e nos anteproxectos e nos despachos, pero non hai asociado a iso, non houbo concorrencia competitiva e isto levou a que non haxa contrapartidas de ningún tipo, nin para os concellos, nin para as comunidades de montes, nin para os propietarios de outro tipo. De todo ese boom eólico que foi o que propiciou a mobilización social. Porque todo o anterior non propiciou ninguna movilización social. E eu non me atrevo a decir por que non a propiciou, pero son capaz de responder a por que a houbo agora, que foi esa unha das razóns. E a outra razón, hai varias máis, no? Pero eu sintetizo as en dúas. E a segunda razón é porque, se non me falla a memoria, no 2021, hai unha nova modificación da Lei 8/2009 e establecese onte, eu non sei, creo que foi Teresa quen o dixo, que está aberto un proceso para cambiar o Plan Sectorial Eólico de Galicia. De acordo? Pero a Xunta modificou o Plan Sectorial Eólico de Galicia sin leválo a un procedimento de reglado. Todos os plans sectoriais teñen un procedimento reglado e eles modificaron, a Xunta, a través da súa maioría parlamentaria no Parlamento de Galicia, que é totalmente lexítima, e iso non o discuto, quen ten a maioría fai o que quere, e eu podo estar de acordo ou non, pero é lexítimo e iso non se pode discutir, creo, non? Modificaron o Plan Sectorial Eólico de Galicia. En que sentido? Pois no sentido seguinte. Durante máis ou menos 30 anos, o Plan Sectorial Eólico de Galicia dicía que os parques eólicos podíanse establecer única e exclusivamente nunhas áreas determinadas, que son as zonas de aptitude, as zonas de desenvolvemento eólico. Vos colledes o mapa de Galicia, hai un mapa aí moi famoso, e está todo cuadriculado, con rectángulos, con formas poligonais distintas, cada un con unha cor ou cunhas cruces, e isto é porque era dentro desas terras onde se podía instalar. A partir do ano 2021, isto desaparece. E é posible incorporar desenvolver parques eólicos en calquera zona, sempre e cando se cumplan unha serie de requisitos, non? Eses requisitos non en calquera zona, pero en zonas fora desas predeterminadas. Isto abriu tamén as posibilidades de incorporar parques eólicos a outros territorios para dar resposta, desde o meu punto de vista, para dar resposta de forma ilexítima e non sei se contraria ao procedimento administrativo, e aquí temos un profesor que sabe moito diso, para dar resposta ás necesidades e os desechos de algunhas grandes empresas, fundamentalmente a unha empresa que era pública e que xa non é que é Endesa, ¿no? Enel, concretamente, para poder colocar eses macroparques na zona do Ortegal, que están prácticamente todos, excepto creo que o de Moeche, non recordo agora exactamente, están todos fora de zonas de exclusión, zonas de desenvolvemento eólico. Ben, pois eses dous cambios e outros, como outros de menor importancia, outros distintos, tamén coa súa importancia, como é a declaración de proxectos de interese público e social, ou este último que incorporaron este ano, non? Este que acaba de salir agora na lei de acompañamento sobre as directrices da paisaxe, onde os parques eólicos prevalecen xa definitivamente sobre as directrices da paisaxe, etc. Por suposto que son importantes. Bueno, entón, que pasou no período anterior? No período anterior, antes de todo isto, pois que eran poucos promotores, había só 17 promotores, agora promotores, hoxe ven unha noticia no Praza Linaeu, que di, no Praza.gal, que di que hai unha empresa que ten unha sede social nunha rúa de Madrid, non sei se a rúa Ourense, no barrio de Salamanca, bueno, non importa, e que non sabemos nin o seu nome e que está nun procedimento de autorización, de solitude de autorización para colocar 4 aeroxeradores na Serra da Groba, non? Con un capital social de 3.000 euros. Como se chama esa empresa? Non sabemos. Estes exemplos deste tipo de empresas hainos a patadas de empresas que están nese boom especulativo que está detrás desa movilización social. Ao principio non, ao principio eran 17 empresas, eran, por chamarlle como lle chamábamos sempre, non? Iberdrola, Fenosa, Endesa
era EDP, non? Era Desarrollos Eólicos, DESA, SA, era Norvento, que empezou sendo unha empresa moi pequeniña e que se convertiu nunha empresa grande, era Hidroeléctrica del Cantábrico, perdón, non me sale agora o nome que tiña isto, antes, bueno, empresas, incluso 4 ou 5 empresas galegas, era Engasa, eran empresas Totalfina, eran empresas máis ou menos coñecidas, non? Agora non. Entón, bueno, eran poucas. E ademais de ser poucas, o que ocorreu aí é que, e isto hai que recoñecer que o modelo de Fraga, o modelo de inicio do desenvolvemento eólico era ben distinto ao modelo actual. Eu non o vou defender, sobre todo porque, como dixo onte Jaume aquí e alguén que interviu desde o público, ese modelo permitiu colocar 1.500 megavatios de eólica en rede natura. Sabes? E iso é indefendible. Tú vas por Europa, e eu ando de vez en cando por Europa, e dis isto, sempre hai unha pregunta que che di, no, pero usted está seguro de que está... are you sure? Non? Estás seguro do que estás dicindo? Porque non dan crédito a que haxa 1.500 megavatios instalados en rede natura. Bueno, deixando isto a marxe, perdona Manolo, que sei que isto non se pode deixar a marxe para un ecoloxista, eu tamén son ecoloxista, pero vamos a deixar isto a marxe para facer a última argumentación e xa me calo. Deixando isto a marxe, o modelo de Fraga, o modelo de desenvolvemento eólico do 2005, do decreto 205.995, era un modelo de planificación, pero era planificación privada. Planificaron privadamente esas empresas, as grandes empresas, e despois a Xunta asumiu esa planificación. Repartir o seu territorio entre eles, pero ese reparto, que o podemos criticar, pero o reparto en sí non foi gratuito, porque con cada reparto esas empresas estaban obrigadas a realizar uns investimentos industriais. De acordo? Foi concorrencia competitiva e levaches máis ou levaches menos en función do que lle dixeches á Xunta que lle ibas a dar, non? Entón, eses investimentos industriais que non permitiron transformar a base industrial galega, é verdade, pero permitiron crear un tecido industrial importante en territorios diversos. Pois nas Somozas, por exemplo, incluso nas Pontes de García Rodríguez, en algunha zona de Ourense, principalmente no Carballiño, e no Parque Tecnolóxico de Ourense, na zona que agora ainda é punteira en términos de industria eólica, como é a zona de Ferrolterra, Narón, o propio Ferrol, etc. Bueno, houve aí uns investimentos daquel momento que xeraron un certo tecido empresarial, industrial, e que permitiu estender os efectos externos a algúns que non estaban directamente relacionados cos parques eólicos. Os que estaban directamente relacionados cos parques eólicos, que eran os propietarios das terras eólicas e os concellos, ben, aí, se a pregunta é se houve xustiza aí, eu creo que non houve xustiza en ninguna dimensión, pero a xustiza é un concepto demasiado bruto, demasiado amplo, non? E teríamos que hilo partindo, o sea, dividindo para analizar aspectos concretos. No caso dos concellos, os concellos sempre foron, como dicimos en economía, prezo aceptantes. Un concello nunca tivo, nin ten, na actualidade, capacidade para dicir que sí ou que non ao parque eólico. Benlle dado. Aínda que tamén con un dos últimos cambios que se produciron aí, ata hai 3 anos, os concellos, os proxectos eran de natureza supramunicipal e, polo tanto, non tiñan nada que facer e agora van a unha autorización previa. Agora os parques eólicos teñen que ir a unha autorización previa, pero é un procedimento moi regrado que ven informado previamente e que pum, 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 vai, pero non teñe capacidade de planificar. O concello pode dicir, quero aquí eólicos e aquí non. En Alemanha, en Dinamarca, na Francia, en moitos países, incluso nos Estados Unidos, os concellos ten esta capacidade. Aquí non. En segundo lugar, non ten capacidade para vetar. En terceiro lugar, os ingresos que recibían nos primeiros anos eran o IAE, o Imposto de Actividades Económicas, que é unha porcentaxe moi pequena do volume de facturación. Por dicirvos unha cousa, o parque, que está nomear un parque eólico, que despois voume referir nel na seguinte intervención, si compre, que o parque eólico Muras.
Eran dous, Muras 1 e Muras 2, no concello de Muras, na Terra Chá, no norte da provincia de Lugo, e este parque eólico, por IAE, creo que deixaba o concello, eran 45 megavatios, 30.000 euros, nada significativo. O ICIO, o Imposto de Construcións e Instalacións e Obras, nos primeiros anos, que foi cando se instalou a maior parte, no ICIO non entraba o valor máis importante da base impoñible, que eran as máquinas. Houbo unha demanda administrativa, nunca me sai esta palabra, bueno, houve unha demanda, un contencioso aí está, e despois aprobouse isto. Pero o ICIO só cobran unha vez. Os concellos, por tanto, por ICIO, non, nada que ver, non? E despois está o BICES, é dicir, o IBI, o Imposto de Bens Inmobles, de bens de características especiais. E aí, máis ou menos, anda unha media de 2.000 euros por megavatio. É dicir, que ao concello de Muras, este parque daríalle pois 80.000 euros, 85.000 euros. Nada que permitise transformar a economía local, nada. E ningún concello daquela obtivo unha porcentaxe sobre a facturación. Onte aquí tamén se falaba, Jaume tamén nomeou a existencia deste mecanismo. Naquel entón, aquí non había nada. E, finalmente, os propietarios. Ben, os propietarios, eu creo que aquí é onde podemos explicar un pouco a paz social, non? Se me permitides. Eu gábome de ter pateado e de seguir pateando este país en busca de persoas que quieran compartir con nós e conmigo as súas vivencias alrededor dos parques eólicos. Teño estado en moitísimos e teño a xenda chea de outras idas a estes lugares, non? Por lo tanto, non falo de oídas, nin falo do que me contou miña prima no bar ou o día de Nadal. Non falo directamente como non son antropólogo, son economista, pero son economista un pouco extrañito, porque a min, e iso dixeronme cando depositei a miña tese, que iba sobre sobre agroecoloxía e sobre modelos de desenvolvemento agroecolóxico e eu preguntei aos campesinos, non? Os labregos dunha zona de alta montaña, preguntáballe pois como foi a súa percepción da transición, neste caso non era enerxética, senón da transición desde a sociedade tradicional á sociedade do abandono, non? E eu nomeaba os campesiños ali e puña pois José o inverno di non? E unha persoa moi renomeada no meu departamento díxome, pois, e onde están as ecuacións que recollen o comportamento desas persoas, non? Bueno, pois eu son un economista un pouco rarito e eu encántame falar coa xente e recoller isto. Bueno, pois eu digo vos que temos encontrado respostas como primeiro que dicir, os contratos que se asinaron na súa grande parte nos anos iniciais foron miserables. Absolutamente miserables. Contratos con contraprestacións ridículas, absolutamente ridículas. E foron mellorando co paso do tempo pola simple inflación. A inflación provocou, empezamos a media, as medias iniciais eran moi baixas, falamos en términos reais, de 1.500 euros aproximadamente, por megavatio, e hoxe a media en Galicia, nos temos unha base de datos de aproximadamente 80 parques eólicos e a media en Galicia na actualidade está máis ou menos 6.100, 6.200 por megavatio, de acordo? A media. Aí incluindo nesa media aqueles parques eólicos que cobran por porcentaxe, que hai algúns. Non moitos, pero algúns hai. Bueno, pois naqueles momentos nós escoitábamos meu fillo, eu escoitei no viveiro en Muras, nunca tanto tivemos. E era unha miseria. Pero este home, que era presidente da súa comunidade de monte, dixeme, nunca tanto tivemos. Vale? Entón, ou este outro que dixo, eu asinei porque o alcalde viña comigo, viña con el, e eu confío no alcalde. Non sei se asinaste, non. Ou outro que asinou o presidenta, neste era un sector bastante masculinizado, o das comunidades de montes, a pesar de que hai comunidades de montes gobernadas por mulleres, e normalmente sempre están mellor gobernadas as que xeren as mulleres que as que controlan os homes. E canta ocupación tes? Non sei, eles puxeron aí 5 ou 6 ou 7. Pero canta ocupación tes? Non sei. Dame o documento. Vas a lerlo? A empresa consegue a adxudicación da totalidade da superficie do monte.
todo o monte estaba baixo o seu control, de acordo? Ben, entón, os contratos foron leoninos, en xeral, houbo empresas cunha maior responsabilidade social, vale? Por exemplo, algunha das que nomeei antes, Montouto, o que era que agora é o Grupo Adelanta, é unha empresa con unha responsabilidade social que oxalá tuveran moitas, non foi o caso de Gamesa, nin de Acciona, de acordo? Nin de Iberdrola, nin de Endesa, vale? E nin de Fenosa. Pero Desarrollos Eólicos S.A., unha empresa que xa non existe, chamábase DESA, pois tamén tivo contratos interesantes porque era a porcentaxe da facturación, comezando no 1,5% e na actualidade moitos deses están nun 4%. Nun 4%. Nos primeiros 10 anos un 1,5% e nos 15 e nos 20 anos restantes un 4%. Hai 2 semanas estiven en Vilalba que analizando a situación do parque eólico Montouto, non quero mentir, era Montouto, sí, que había varios, e aí, pois, cando eu dixen, eu non o sabía, e eu había unha reunión así de 15 personas, e eu dixen, e isto xa é o último que digo, no ano 21 e 22, isto é unha mostra da natureza de si houbo xusticia ou non, non? No ano 21 e 22, si lembrarédelo todos ben, o que pasou foi que o prezo da electricidade disparouse a prezos estratosféricos. Ben, as empresas, os parques eólicos en Galicia, neses anos, neses 2 anos, sobre todo como consecuencia do parón do 2020, que, bueno, rapidamente se recuperou a economía española, pero a produción en megavatios hora no 21 e 22 foi en media menor que a produción anterior. Produciron moito menos, bastante menos. Sin embargo, a facturación multiplicouse por 5 ou por 6. Por 5 ou por 6, ou por 4,5, ou por 4, de acordo? Producindo menos, como consecuencia do incremento do prezo. E a facturación, e o que cobraban os propietarios das terras, mantívose na mesma dinámica. De feito, nese ano, a porcentaxe do que, en media, do que levaron os propietarios das terras é das máis pequenas, porque é porcentaxe sobre a facturación total. Como a facturación total se disparou moito, e a porcentaxe e o que les levan non é en función da produción, senón en función da potencia instalada, pois prácticamente moveuse só coa inflación. De acordo? Entón, esta persona que estaba ali díxeme, non, iso é mentira. Díxeme, como? Que teime eu, non? E díxeme, non, nós estamos a porcentaxe. É un dos parques de Edesa, desta que agora está noutra empresa, non recordo cual é. E eles, ese ano, posiblemente ingresaron, calculei eu, co 4%, aproximadamente ingresaron 18.000 euros por megavatio. 18.000 euros por megavatio, cando a media, dixendo antes que eran 6.100, non? Entón, xusticia pouca ou ningunha e as movilizacións, pois eu entendo perfectamente. Moi ben. Entendo, Xavier, que nos mobilizamos por debaixo das nosas posibilidades. Ben, Rafael. Bueno, a ver, temos aquí... Bueno, primeiro de nada decir que eu vou a falar sobre todo o nome da plataforma, a plataforma que represento, donde hai ahora mismo 10 comunidades de montes e unha que se suma tamén, o sea que na próxima asamblea seremos 11. Bueno, pois reúne a un colectivo de xente e a partir dunhas experiencias que vos contarei, non? Bueno, temos aquí a Xavier e a Joan, que son expertos nos temas eólicos e nos temas da minería. Eu, entón, vou a romper un pouco ese discurso, non tan de alguma forma, contundente, e vou a preguntar, entonces, máis ben, pois como temos que concebir de un modo non metafísico que é a Terra, precisamente para que non se convirta en un artefacto de corte nacionalista ou de corte conceptual, como bandeira ou finalidade nada, senón para poder conectar e vincularse coa exixencia do noso tempo. O noso tempo que nos vincula coas comunidades a nivel mundial, que son conscientes do proceso de ecofascismo que está desenvolvéndose, da concentración de poder, do militarismo e de todo isto que, por suposto, comporta o dominio sobre a enerxía. Vale, entón, a cuestión se pode plantear entonces en esos termos. Nós que fixemos ante unha situación de procesos de desregulación interesada e planificada. No ano 2019, a partir de un tremendo incendio, o que fixemos foi organizar en comunidades, organizar unhas directrices de xestión do territorio.
É dicir, as propias comunidades elaboraron un documento e firmaron un documento de directrices para a sustentabilidade do territorio forestal. Estos son competencias absolutas dos técnicos e das administracións, pero claro, despois dese incendio, onde, por exemplo, o instituto onde eu traballo tuvo que ser desaloxado, eso nos permitiu desenvolver un proxecto educativo durante varios anos moi potente, donde entendimos que todas as materias tiñan que ir conducidas a intervir en todos os eidos sobre o problema dos incendios. Análisis das áreas das playas, análisis de auga, educación física, bueno, todas as materias, ¿no? Entón, a cuestión é se configura ese proxecto, esas directrices, e esas directrices resultan a base para despois cousas que viñeron máis adiante, pero esas directrices son pretenciosas, falan de establecer limitacións aos monocultivos de eucalipto, controlar o xabarín, establecer na autovía do Barbanza unha zona estratégica de defensa dos lumes, cousas que calquer partido político dentro de pouco vai asumir, ¿no? Por lo menos isto da autovía, rapidamente. E todo isto sale, bueno, da xente que forma parte das comunidades, porque as cousas están cambiando. É dicir, isto que planteábamos nunha pregunta que nos leva a situarnos nun coñecemento axeitado ao lugar, ao territorio, e de alguma maneira como defensa inexcusable, porque o lume chega ás casas, iso leva a un revulsivo unha necesidade de organización. Por tanto, non estamos en un momento, podíamos decir, de que podamos mirar para outro sitio. Isto que require organización e propostas e defensa desas propostas, non? Ben, entón aí, claro, se nos retrotraemos atrás, resulta que no ano 2002, isto no 19, o incendio, 1.200 hectáreas que arden precisamente por desidia, porque as declaracións despois dese incendio foi, bueno, por parte de Feijóo que se iban a pedir responsabilidades, o día seguinte o dicen nos medios, non? E o que se pretendeu é abrir un espazo, vamos a chamar así, político en sentido forte, non político en sentido representativo. E ese sentido político forte que nos vincularía, bueno, co ámbito de determinadas teorías, ¿no? Desde Hannah Arendt a concepcións da pluralidade ou do que vayan a ser as concepcións anticolonialistas, etcétera. Bueno, pois esa situación permite efectivamente tocar a realidade, facer unha lectura, interpretar realmente o problema para poder resolvelo e polo tanto, constituir un núcleo de unión entre os comuneiros e as comuneiras. Tamén se dá a circunstancia que comentabades do ecofeminismo ou desas correntes que afloran, que permiten que haxa movementos que ahora se reivindican como vivos, Ulloa Viva, todos os movementos que están aflorando ahora con esa apelación á vida. Por iso hai que preguntarse cal é o contraste para que eso se identifique, non como un concepto, non como unha teoría, non como unha bandeira, senón como algo previo, porque o fácil vai a ser, unha vez máis, conducir esos movementos hacia cousas que non son. Entón, vampirizar movementos que efectivamente teñen un recorrido e unha necesidade e unha, de alguma forma, un protagonismo autónomo e autoxestionado. Non estamos falando de cousas raras, estamos falando de correntes que son previas á guerra civil e o que sempre sucedeu na autoorganización dos colectivos. Non estamos inventando nada. O problema é que o perdimos de vista e se sustituíron lecturas políticas, mesiánicas, metafísicas, podíamos decir pararelixiosas, aínda que parten do laicismo, sustituindo precisamente a condición da autoorganización das comunidades. Vale, entón hai que volver un pouco a abrir, a pelexar, despois do COVID e todo isto, pelexar eses espazos, posibilitar que haxa realmente esa toma de conciencia, o PP, o que este no poder, e concretamente, bueno, sobre todo desde as condicións que estades falando, o que funcionan é na noción de liderado. O que buscan son emprendedores, líderes que resolvan o tema económico e eles esperando que lle veñan a resolver, alguén que lle ofreza proxectos económicos.
Claro, isto de alguma forma que significa, bueno, primeiro unha falta total de planificación e de saber hacia onde debemos de ir e, por outro lado, a falta absoluta do que é o vínculo co desenvolvemento da conciencia colectiva. É dicir, hai unha fórmula clientelar e economicista no sentido non teu, sino no sentido do beneficio individual, frente ao desenvolvemento da conciencia colectiva da cual son expoñentes estas loitas que se están producindo e que non son capaces de comprender, afortunadamente, porque mentras non as comprendan, eso vai seguir. Ben, entonces, o que estamos planteando aquí é que, claro, as comunidades danlle migallas, venllenlle cos eólicos, quen vai decir que non? Se o Concello non di que non, como vai decir unha comunidade que non ten recursos? Foi desarmada de todos os modos posibles en canto a recursos forestais, agrogandeiros, foi desarticulado absolutamente todo o que é o tecido productivo, entón, claro, como non van decir que non os eólicos? O que habrá que facer, e isto un pouco donde nace esas directrices, é establecer esas directrices ou esa estrategia conxunta no territorio, nas comarcas, esa estrategia conxunta. Antes do que, bueno, pues estas directrices, hubo o intento de construir un polígono industrial privado na época do pelotazo que se falaba, un polígono industrial privado onde se dicía, no, emprego preferente para os fillos dos comuneiros. Bueno, quen decía que non, claro, nos o único que decíamos é, bueno, habrá que ver o proxecto antes de decir que sí. Bueno, xa con eso se montou unha movida que nos non vexas, non? Bueno, entonces, de aquí ven todo un asunto que ten que ver con eses espazos donde a xente realmente sabe moi ben cales son os problemas, hai unha desconfianza sobre os poderes como forma de defensa natural, hai unha desafectación que agora a dereita e a extrema dereita quere aproveitar e, por tanto, esos espazos son absolutamente fundamentales para o que poda vir. E o que estamos planteando é, efectivamente, esa coherencia, esa correspondencia, esa relacionalidade forte, unha relacionalidade forte, non tanto unha planificación teleolóxica de finalidades e proxectos, sino como unha rede consistente da cual haxa unha toma de conciencia sobre o que a sustentabilidade do territorio, porque, xa digo, os incendios chegan ás casas. Bueno, entón, o que hai aí comunidades que teñen eólicos, repotenciación, hai outras que queren a Lama en Ourense que cuestionan como se vai a levar a repotenciación, etcétera. Pero o que entendemos é que estes movementos o que nos apuntan é a unha transición civilizatoria. Non é solamente transición ecolóxica, non é solamente transición enerxética, sino transición civilizatoria. E empezamos a ter as ferramentas para pensar os límites, para poder conceptualizar cales son os límites do constructo no cual estamos metidos, no dispositivo de poder no cual estamos metidos e donde se nos quere levar. Vale, entonces un pouco penso que empezamos a ter as ferramentas para poder velo. Ahora falta, bueno, que todas as instancias actúen ou proxecten os coñecementos na dirección de crear estos espazos e poder efectivamente desarticular de alguma forma o carácter tóxico das mensaxes anticapitalistas que o que fan é real aquilo que queremos combatir. É dicir, temos que, de alguma forma, crear discursos, construir formas de acción, tomar conciencia, porque podíamos decir que é como se os modos de poder, a alternancia no poder se produce, pero non cambiamos realmente os parámetros desde os cuales construir realmente a autoxestión dos procesos. Bueno, a Terra pasa a ser un axente político. Pasa a ser un axente político fundamental a partir de agora. E, polo tanto, hai que saber, de alguma forma, que non é un constructo, non volver a facer un constructo abstracto e metafísico, sino as condiciones imprescindibles da supervivencia. E, polo tanto, de aí non se pode sustraer ninguén. E, polo tanto, tamén adiantarse a todo o que vai a vir, pues, do que vai a vir por parte dos diseñadores da inteligencia artificial e a enxenería xenética, que teñen preparado perfectamente o diseño xenético para pagado
os paquetes xenéticos para pagar. Bueno, resistencias diferentes ás do século XX, formas de resistencia diferentes. E polo tanto, eso, de alguma maneira, é o que modestamente quixemos de alguma forma poñer en xogo, e a partir de aí pois, empezou un incendio este ano 2019, estas directrices nacen de un incendio dunha torreta de Naturgy, quema 1.200 hectáreas, planteamos unha demanda a Naturgy en Madrid, onde hai que facelo, bueno, deso falarei máis adiante, se queredes, a cuestión é que o aparato de xustiza plantea que nós temos que cuantificar o dano para saber que é o que pedimos. Entón, nos dicen unha cuantía determinada. Claro, unha cuantía determinada supoñía que se perdíamos o xuicio nos íbamos a 300.000 euros en comunidades que están arruinadas polos incendios. Claro, entonces, nós o que planteamos, a estrategia nos era unha cuantía indeterminada precisamente porque o que hai que establecer é o valor do que se perdeu no propio xuicio. É dicir, o efecto do lume masivo, é dicir, os incendios, como afectaron a biodiversidade, como afectaron as augas, como afectaron as producións, os cultivos, etc. E iso que queríamos que o propio xuicio dirimira. Claro, nós somos, bueno, pois, pouquiños e con recursos limitados, non podemos manter o pulso. Afortunadamente non nos metimos na demanda, pero sí que hubiera sido unha demanda simbólica e o mellor en outro contexto, bueno, quedou aí. Bueno, quero decir, polígono industrial, incendios que chegan ás casas e Naturgy, como orixen de un tremendo incendio do cual non podemos defendernos cando a propia administración dice que toma cartas no asunto e vai levar a denuncia. E todo procedente dunha neglixencia tanto na torreta que inicia o lume, como tamén por parte dos servicios de extinción que, bueno, pois, viñan de Madrid, en marzo aínda non estaban operativos, etc. É un caso máis dos tantos que en Galicia se levan producindo, pero tamén de como esa autoorganización se produce e, por tanto, esas claves son fundamentales porque Fraga supo ver parte deste asunto, por iso estamos así, e nós, de alguma forma, temos que calar ou volver a entrar en esa dimensión real que poda, efectivamente, fraguar unha alternativa certa máis alá da política de fume, de representación, de votos, etc. Por iso que a democracia, efectivamente, é o que dicen os votos, pero a democracia das comunidades de monte sí que é democracia directa, democracia comprometida co territorio se a comunidade funciona, e é unha democracia permanente, que está vinculada ca veciñanza. Por lo tanto, un tipo de democracia moito máis real e moito máis consistente que a outra. Correcto, Rafael. Efectivamente, pois as comunidades de monte son un dos grandes laboratorios do mundo que podemos desa outra forma de ocupar a terra, de desenvolverla, non? Pasamos agora a palabra a Rosa. Moitas gracias, boa tarde. En primeiro lugar, quería agradecer ao Consello de Cultura Galega, en particular a Teresa e a Carlos, polo convite para estar hoxe aquí. Tratando de responder á pregunta que nos fixeches, Carlos, sin incidir demasiado en cuestións que xa saliron nas dúas persoas que falaron antes de min, en primeiro lugar, a valoración do movimento social absolutamente positivo e necesario, porque a unión das persoas que viven nestes territorios afectados por esta instalación sin sentido dos parques eólicos, bueno, pois logrou que determinados proxectos estén paralizados e, sobre todo, tamén ten en conta o apoio que tiveron de asociacións, de entidades universitarias ou non universitarias e de outras persoas que lle foron guiando en este proceso. O modelo de desenvolvemento eólico de Galicia hasta a fecha, eu coido polas nosas investigacións que non configurou a xustiza social de ningún tipo. E, desde logo, se podemos decir que ese modelo beneficiou a alguén, beneficiaría os grandes capitales de fora de Galicia e de España, que son, en definitiva, os propietarios de máis do 88% da potencia eólica instalada en Galicia. Aí sí que houve un beneficio. Pero por que pasou isto? Bueno, pasou isto porque ese modelo intencionadamente non planificado ou planificado para non ser planificado, deixou fora, xa desde o inicio, a parte dos axentes que estaban afectados.
cando previamente, xa desde 1973, tiñan a experiencia do modelo danés que se trasladou a outros países e que non o necesitaban copiar, simplemente se podía estudiar e adaptar á nosa realidade. Entonces, os axentes implicados non todos estaban representados, porque os propietarios dos terrenos non estaban representados. E, polo tanto, se non estás representado, non participas, non tes voz, non tes voz. E xa é un elemento que, de por sí, está provocando pois, unha distorsión. Por outro lado, o do solo afectado. Como antes se comentaba aquí, sí, houve unha remuneración absolutamente pobre, pero posiblemente parte desa problemática este tamén en que aquí era considerado ese solo como un solo que non tiña valor e que, polo tanto, pois unha remuneración baixa era suficiente, cousa que non é certa, porque para que un parque eólico se instale en un terreno, cando menos 5 anos antes fa unha valoración de se hai recurso vento. Se hai recurso vento, entonces é óptimo para unha produción industrial. Polo tanto, é susceptible de provocar un beneficio. Entonces, non é un solo que non teña valor. O que pasa é que non se está considerando como un solo que realmente debe de ser remunerado de outro xeito. Digo porque fora das nosas fronteiras existe a figura do solar eólico, que por lei obriga a que eses terreos sean remunerados conforme a súa valía, algo que aquí, nomeadamente, non se fixo. Se os propietarios dos terreos, se as comunidades locais non están representadas, non participan, se non hai participación social, isto lévanos á falta de aceptación social. Como xa se dixo nesta mesa, pola nosa experiencia, moitos dos propietarios dos terreos antes que nada recibían eses cartos, pero iso non significaba que estiveran de acordo con eles. Houbo que esperar, houbo que ir madurando esa falta de aceptación, esa protesta para que dera lugar a estes movimentos tan fructíferos que ora temos en riba da mesa. Outra cuestión importante relacionado con isto é a cuestión ambiental. E non podemos deixar de lado de que, por chamarlle de algún xeito, estaba a figura do límite dos 50 megavatios. Os parques eólicos que pode ser que non superaron os 50 megavatios. Encontrámonos na situación de que en unha extensión ampla podemos encontrar parque eólico Paxareiras 1, Paxareiras 2, Paxareiras 3, que non superan os 50 megavatios. Isto por qué? Bueno, isto é un camiño máis fácil e máis sinxelo para que poidamos saltar o que é o estudo de impacto ambiental, ou porque isto sea máis fácil de darnos unha valoración positiva en ese sentido. Cando isto non debería de estar permitido, porque realmente estamos falando dun mega parque eólico que ten unha connotación ambiental in situ e máis fora dese dominio. Sobra decir nada sobre que gran parte de Rede Natura este afectada pola instalación de parques eólicos. Eu agora mesmo penso, por exemplo, na Serra do Xistral, pensemos como está afectada por estes parques eólicos, e parques eólicos non esquezamos que teñen uns do recurso vento máis óptimo de Galicia. Relacionado con isto, xa quizáis no ámbito máis económico, moitas veces véndese a importancia da creación de parques eólicos, da instalación de parques eólicos, porque van a crear emprego. Non, as instalacións enerxéticas non se caracterizan por crear emprego. As instalacións enerxéticas e as eólicas tamén dentro das mesmas son intensivas no uso de capital, pero que realmente está estudado que o que pasou en Galicia, que se trasladou a outros territorios de España, é que a construción de parques eólicos é como unha instalación en cadea, onde un parque eólico que se construe aquí, cando se acaba unha fase pasa a outro lugar, que seguramente o vai a realizar a mesma empresa constructora e que ademais ten detrás a mesma entidade financeira que o está posibilitando. Entonces, non podemos tampouco falar de que ese modelo que se levou a cabo aquí xerara riqueza máis alá que dos impostos que se pagaban in situ, pero desde logo en termos de creación de emprego non.
E sí que quero sinalar que, por exemplo, xa desde o ano 1995 existían actuacións en Francia e en Portugal donde se podían crear parques eólicos, en este caso a nivel municipal, donde a veciñanza podía participar como accionista ou, se era en forma de cooperativa, tamén recibindo a maiores un alugar polos seus terreos e, ademais, creaban emprego nese territorio. Pero é outra concepción absolutamente diferente que ao mellor sí que podemos asimilar moi timidamente ao que foron os parques eólicos singulares que durante todo este longo período de tempo aquí tamén existían. Sin duda foi un modelo que favoreceu a concentración de capital, sí, pero como vos decía antes, a concentración de capital foráneo. Obviamente co capital non ten patria. E obviamente que cando os reguladores e os expertos do dereito teñen que poñer en marcha o que son os distintos concursos eólicos que existiron hasta o ano 2017, concursos eólicos, todos eles non exentos de controversia, porque acabaron todos nos tribunais, hai denuncias, algunhas todavía vixentes e recurridas, con indemnizacións millonarias, pola inseguridade xurídica que se creou, relacionado con eso, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, son cuestións que tamén levan a pensar que este modelo foi un modelo que viña errado prácticamente desde o principio. Outro elemento importante que ten que ver tamén coa cuestión ambiental é o famoso canon eólico. O canon eólico, porque o canon eólico naceu como un tributo, como un imposto para penalizar o impacto ambiental vinculado ao movimento eólico, á expansión eólica. Claro, resulta ademais un pouco paradóxico, non? Porque por un lado a lei di, non, os parques eólicos son prioritarios porque son máis benévolos co medio ambiente, pero ao mesmo tempo poño un tributo porque é malo co medio ambiente. Claro, a única actuación enerxética, perdón pola voz, que non ten impacto sobre o territorio é que non se realiza, porque todas van a ter afectación enerxética. É verdade que os parques eólicos, se comparamos ca produción enerxética fósil, son máis benévolos, pero que non son inocuos. Aí sí que hai unha afectación. Bueno, no caso do canon eólico, o canon eólico existente en Galicia hasta a fecha, e polo que parece ser está xa tamén en revisión, establece que a partir de 3 aeroxeneradores os parques eólicos teñen que pagar unha cuota por cada turbina instalada por tramos, non? Bueno, isto lévanos a pensar, se comparamos con Castilla e León e con Castilla-A Mancha, que son as únicas 3 rexións xunto con Galicia que teñen este tributo en España, que neste momento os parques eólicos con turbinas, con aeroxeradores máis antigos, pero que teñen máis en número, están pagando máis. Porque pódese dar o caso de que parques eólicos repotenciados, que para repotenciar tamén hai afectación ambiental, porque a zapata non sirve, porque o cableado non sirve, porque hai que volver a poñer un novo, pode darse a situación de que un parque eólico con menos aeroxeradores, pero máis grandes e máis potentes, non estén pagando o canon eólico. Por lo tanto, bueno, esta cuestión hai que terá tamén en conta. E relacionado co canon eólico tamén nos temos que preguntar se os concellos máis afectados polos parques eólicos, que teñen máis aeroxeradores instalados nos seus dominios, realmente foron beneficiados polo reparto non do canon eólico, sino do Fondo de Compensación Ambiental, que é o fondo onde van os cartos recaudados polo canon eólico. Se miramos os últimos datos publicados nos orzamentos da Xunta de Galicia e os informes da Consellería de Facenda e os cruzamos cos datos de aeroxeradores e parques eólicos instalados por concellos, todo apunta a que non. Así que, ao mellor tamén, este é outro elemento que hai que modificar. Detrás de todo isto, que hai tamén? Bueno, hai unha cuestión preocupante que ao final tamén se traduce en euros e que se traduce sobre todo en malestar sobre a cidadanía e sobre o territorio. É que aquí hai unha constante opacidade informativa e presencia de información asimétrica. Non todos os axentes implicados tiñan acceso a toda a información. Polo tanto, se as comunidades locales e os propietarios dos terreos, por encima de non ser un axente que participa no proceso, non ten acceso á información, como vai a recurrir, como vai a protestar. Que é un elemento que xa realmente o frena.
Bueno, teño aquí máis cuestións apuntadas, pero para non andar repetindo no que dixeron os meus compañeiros, nomeadamente a situación, coidamos que distou moito de ser equitativa, de ser eficiente, de ser xusta para as comunidades locales. Non hai máis que mirar o Atlas de Justicia Ambiental que puxo en marcha o profesor Joan Martínez Alier para que vexamos que agora que están ca edición revisada, Galicia aparece destacada como un territorio donde se cometeron atrocidades contra as comunidades locales desde o punto de vista de instalacións enerxéticas. E para acabar, máis vale ser breve que estar dando voltas a cuestións que xa se deron, eu lanzo unha reflexión e unha pregunta é que agora que temos no horizonte a eólica mariña, que cabe pensar? Porque, claro, a eólica mariña, é verdad, non é competencia autonómica, é competencia estatal. Pero temos unha lei, varias leis recentemente aplicadas, que creo que van a salir nas preguntas que van a vir a continuación, que teñen que ver tamén directamente con isto. Así que, bueno, quizáis, como me decía unha profesora na facultade que explicaba a historia económica, decía que os economistas cometíamos moitos erros, pero o fundamental era cando perdíamos a memoria e non aprendíamos nada do pasado, da historia, porque eso nos podía axudar a prever e a resolver problemas no futuro. Bueno, quizás hai que preguntarse que debemos aprender do desenvolvemento eólico terrestre para tratar de non cometer os mesmos erros no desenvolvemento eólico mariño. Nada máis. Ben, eu tamén somome ao agradecemento e prometo ser breve. Creo que vamos mal na idea aquela de acabar antes das 7. Do que non se dixo, eu gostaría comezar coa cuestión da asimetría, non? Porque a pregunta creo que iba polo tema da conflictividade. Ese algo creo que é destacable é a asimetría de poder entre as comunidades locais, por un lado, e as grandes empresas enerxéticas e a administración por outro. Non? Esta asimetría de poder ten que ver, por un lado, tamén cas formas de movilización que se dan, pero tamén ten unhas causas estruturais, legislativas, e eu creo que unha, entre outras, moitas, é a persistencia dunha lei franquista, a Lei de Expropiación Forzosa de 1954, que é a hora de negociar é o equivalente a facelo cunha pistola na cabeza. E iso é un pouco que tamén explica en parte o que xa mencionaba dese período de paz eólica. Era unha paz pacificada entre outras, utilizando entre outras armas a da lei de expropiación forzosa, que é o que fai é bueno, despois tamén obviamente ca lei do sector enerxético, establece ese privilexio, non, das empresas promotoras destes proxectos a que sexan considerados de utilidade pública e, polo tanto, que estexan por riba do dereito das comunidades locais. Estou pensando en que moitos destes proxectos se implantan en comunidades de montes, veciñais, a cos seus terrenos ancestrais pois sexan quitadas, non? Entón, obviamente hai que recoñecelo nunha situación de absoluta asimetría, xa non só a que habería de inicio pola propia diferencia dunha comunidade de montes, diferencia de armas, non? Cunha grande empresa enerxética, non? Que ten digamos, medios humanos e económicos ilimitados para a hora de digamos, litigar, de crear problemas, non? De colocar, de desenvolver estrategias para conseguir o que queira, tamén, porque non dicilo, de lobby, non? Ao final, moito do que se falou aquí é o resultado de procesos totalmente cociñados no ámbito empresarial e despois ratificados no ámbito político institucional. Entón, quer dizer, a pervivencia desa lei de expropiación forzosa e a súa aplicación é inaceptable. Crea, digamos, unha asimetría aínda máis do que xa é a de partida entre xentes con capacidades moi distintas. Entón, por que isto é importante a hora de explicar a conflictividade? Ben, en primeiro lugar, antes de entrar niso, tamén quero dizer, sen ánimo de polemizar contigo, Xavier, porque obviamente coñeces moito mellor as realidades, pero neses momentos iniciais de finais dos 90, comezos dos 2000,
que esa conflictividade tamén existiu, non? Outra cousa é que, como tamén existiu noutros ámbitos de conflictividade ambiental, no ámbito da minería e demais, non tivo digamos, o desbordamento que sí que tivo nos últimos anos. Mas, por exemplo, na nosa comunidade de montes hai dous aeroxeradores no noso monte, forman parte do parque eólico do Monte Treito, que é dos que vedes aquí desde Santiago, no Monte da Muralla, entre Rianxo, Rois, Lousame e Brión. No momento en que esa proposta foi posta sobre a mesa, as comunidades de montes de todos estes concellos de por volta do Monte Treito, todas se posicionaron en contra, contratouse un abogado na altura, digamos, ao final sucumbiron ante unha estrategia perfectamente organizada pola empresa de dividir as comunidades, facer ofertas a uns, entón eso foi onde colapsou, digamos, ese movimento de resistencia. E o parque impúxose, e sobre todo impúxose porque era ou aceitabas eses termos absolutamente miseráveis, ainda encima dividindo as comunidades tamén nese proceso de negociación, ou se expropiaba. E de feito houve casos nos que se chegou a expropiar porque se mantivo a pesar de todo a oposición. Dámoslle para diante, fast forward, e nos últimos anos o que ten habido é un uso do litixio ambiental estratégico por parte das comunidades. E ás veces pensamos que isto é algo novo, que é algo innovador, pero realmente nos encantan os pleitos. E fai pouco pasouse en pena nin gloria o que probablemente foi das primeiras demandas estratégicas en materia de medio ambiente na Galiza, que tivo lugar en 1914 da veciñanza de Fontao, no que hoxe é o Concello de Vila de Cruces, contra a mina de wolframio e estaño de Fontao, e foi unha demanda por contaminación das augas. 1914. 1914. Non te equivocache. Non me equivoquei, 1914. E viñeron moitas despois, non? O que pasa é que ás veces non temos ese uso do litixio como dentro do kit de ferramentas do que James Scott, por exemplo, chamaba as armas dos débiles, non? Realmente aquí sí que temos unha tradición longa de utilizar o litixio estratégico, mesmo tamén, estou pensando tamén na zona da nosa parroquia en Lousame, de comunidades que foron a pleito, non? Contra o patrimonio forestal do Estado, contra o Consello, contra a Diputación, contra digamos, a usurpación dos seus montes veciñais. Entón, eses exemplos tamén existen, e o que se deu nos últimos anos foi, efectivamente, unha utilización masiva dese medio, e realmente por parte das xentes que, a pesar non, porque ás veces pensase, non, para chegar a todas estas demandas no Tribunal Superior, a todas estas paralizacións cautelares, as entidades que están detrás de grande parte destes procesos son entidades con, digamos, absolutamente unha ausencia absoluta de medios e con ferramentas moi básicas e moi precarias. Deixo por aí, porque creo que podemos seguir na seguinte. Moi ben. Sí, bueno, porque agora casi, como xa son as 6:30, todavía temos dúas preguntas, levamos un ritmo de 1 hora por cada pregunta, pois imos que ir concretando, entrando máis en fariña, non? Quizá se poda facer unha formulación conxunta da segunda e da terceira pregunta que tiña, que é, bueno, pois combinando un pouco xa as dúas, non? Dicir, un pouco como valorades estes novos intentos que se están dando de vencer aínda máis as resistencias como resposta a esta suspensión cautelar estratégica que se foi facendo dos proxectos eólicos, pero que ao final, bueno, pois ainda que sexa unha especie de pausa no tempo, ao final van acabar fallando na sala do contencioso en función da calidade de cada demanda, dos intereses cautelares que estean aí tal, pois acabarán no fondo do asunto resolvendo dunha maneira ou doutra. Pero precisamente a ninguén se lle escapa que a partida xurídica que se está desenvolvendo entre a sección terceira e a Xunta de Galicia, pois cada vez se vai achicando máis, porque o Tribunal Supremo está por riba da sala do contencioso nosa e vai tamén pois desmontando argumentacións que se estaban plantexando, o tema da fragmentación, o tema da audiencia nos procesos de avaliación ambiental, da disponibilidade dos informes sectoriais e todo iso, vai sendo xa cada vez, se vai acabando esa bala, non? Entonces, isto vai durar o que dure, pero despois acabaránse resolvendo os asuntos de fondo
todo indica que haberá moitos que se vean pa diante, non? Entonces, bueno, eu creo que tamén hai aí que posicionarse respecto desta nova vaga de movementos que está facendo o goberno de facilitar, a través desta lei 2/2024, pois facilitar bueno, pois que os proxectos saian adiante e que se venzan as resistencias por si as técnicas habituais que tiñan as empresas para quebrar a resistencia local, pois, bueno, pues para que se poda avanzar nese sentido, non? Entonces, isto vai vir tamén. Entonces, haberá que ver tamén como se aplica a Lei 2/2024, porque todavía hai dúbidas de como se vai aplicar, como se vai interpretar, bueno, pois como se identifican os beneficios económicos e sociais dos proxectos e como iso se monetariza e como se pode compensar desde o punto de vista das promotoras eses beneficios económicos e sociais que deberían regar, non? A todas as localidades implicadas nos proxectos de inversión, non? Bueno, se isto vai ser así, o que teremos que facer é tamén seguir dando pasos, non? Seguir tendo alternativas, seguir tendo unha estratexia. Se a estratexia xurídica non funciona, ou polo menos esgota, que é o que se pode facer? Porque as capacidades de movilización que temos, bueno, pues son as que son. Do político, entendido como representatividade e tal, pois tampouco creo que podamos esperar demasiado, salvo que no ano 2028 haxa unha sorpresa e rebente a maioría absoluta do partido actualmente no poder, non? Entonces, pois probablemente, eu creo que tamén esa é a pregunta, como podemos facer para robustecer as alternativas ou as contencións de toda esta continuidade da burbulla eólica que sigue aí, non? E da minería que vai a vir. Eu creo que tamén é a pregunta relevante, non? Empezo eu. Sí, Continúas ti, que sí. xa estás Ben, Jorge Quente. xa que metiches a minería, que é máis no que me movo con máis Sí. fluidez, ata agora, pero creo que isto tamén é aplicable, non? Ao ámbito enerxético, cando unha empresa pretendía abrir unha mina, os criterios fundamentais que se digamos, utilizaban, non? Para ver a posibilidade de abrila ou non eran de orde económica, de xeoloxía económica, digamos, de viabilidade económica do proxecto, do recurso. O recurso que hai cuantificado. Exacto. Cada vez máis, en os últimos anos, digamos, falábase da accesibilidade ao recurso, non? En termos económicos ou de posibilidades de explotación racional, etc. Cada vez máis falase de accesibilidade social ao recurso, neste caso mineiro, pero eu diría que tamén ao recurso eólico. O grande problema que supón, non? Estas dificultades da accesibilidade social estáse abordando por parte de empresas e gobernos a través de, digamos, destas estrategias que un pouco comentaba antes de enxeñería social que dentro do sector eufemísticamente se chama licencia social para operar, non? Entón, estamos falando do despregue de técnicas, digamos, de contrainsurxencia suave, digamos, poñendo así, que permitan pacificar, non? Calquer oposición, por lexítima que poida ser, a calquer proxecto deste tipo. Estamos nun contexto, ademais, algúns dirían xeopolítico, de securitización das materias primas minerais e incluso eu diría tamén cada vez máis da securitización da enerxía e securitizar unha materia que en principio non é do ámbito da seguranza, non? Da defensa, non é, digamos, crítico para a sobrevivencia do Estado, non? Na súa esencia, implica que unha materia que en principio é, pues, por exemplo, é de orden económica, a minería, é o acceso a determinadas materias primas, é unha cuestión de mercado, pasa a ser unha cuestión como se ten, digamos, encuadrado nos últimos anos, sobre todo desde 2022, pasa a ser unha cuestión de seguridade europea, de seguridade nacional, e isto que permite é, por un lado, enimificar, converter en inimigos a calquera movimento social, a calquera comunidade, a calquera xente que, digamos, se opoña a abrir unha mina, a instalar un parque eólico, e esta é a tendencia na que estamos indo, e, de feito, é algo que a propia Comisión Europea, de forma expresa, o vende así, non? No 2021,
publicouse unha especie de anuario que saca a Unión Europea das materias primas e falaban expresamente deste problema da accesibilidade social, o recurso, e falaban concretamente de como era necesario impulsar estrategias que convertesen a oposición activa en tolerancia pasiva. E isto que na esencia supón é que todas esas persoas, esas comunidades, eses sindicatos que estexan defendendo os dereitos das comunidades ou o patrimonio natural, que estexan defendendo os dereitos das traballadoras, calquera mensaxe, calquera oposición a implementar estes proxectos da maneira que as empresas o pretenden facer, digamos que nos convirten en inimigos públicos, non? E pasan a ser demonizados e poden pasar, isto tamén legitima, por outra parte, unha regresión, non? No que sería o Estado democrático de dereito, en garantías, en dereitos ambientais que se conseguiron, o de acceso á información, o de participación nas decisións en materia de medio ambiente, son elementos da Convención de Aarhus, e isto cada vez máis estáse cuestionando. O ano pasado, por primeira vez, o goberno do Estado impediu o acceso á información de determinados proxectos mineiros que a Comisión Europea etiquetou como estratégicos porque, digamos, o coñecemento por parte da sociedade deses elementos, deses proxectos mineiros, expoñía, digamos, supoñía, digamos, un perigo para a seguridade nacional e expoñíanos, digamos, aos competidores xeopolíticos globais. Resposta da Dirección Xeral de Minas. Entón, este é o desafío, é un pouco tamén o que pode nos levar cara o que noutros países, cando falamos do paradoxo da abundancia ou da maldición dos recursos, de como moitas veces existe esa correlación entre conflictividade, deterioro das institucións, deterioro da boa gobernanza, corrupción, con esa disponibilidade de recursos. Non estamos inmunes aquí de ir por ese camiño, e, digamos, ese proceso de securitización, ese proceso de, como por exemplo na Axenda de Minería da Galiza 2030, onde creo que en 6 ou 7 ocasións se fala de como problemas, se fala de ecoloxismo radical, se fala de, digamos, da participación das comunidades locais como un problema, se fala de intereses ocultos, que esta lógica conspiranoica empece a aparecer en documentos, en políticas públicas, é realmente preocupante e non fai falta moita imaginación para se obviamente certas tendencias políticas populistas, ecofascistas chegan ao poder, pois obviamente ese camiño está feito para digamos, quebrar, non, todos os dereitos de quen legitimamente se opoña a determinados proxectos ou simplemente exerza unha cidadanía ambiental activa ou defenda os dereitos das persoas traballadoras. Correcto. Rosa, ti que opinas? Ti que farías? Bueno, falar despois de Joan é difícil, porque Joan xa explicou todo con moito detalle. Eu quería puntualizar, aumentar ou completar unha cousa que dixo Joan, que efectivamente estamos nunha situación de esgotamento de determinados materiales críticos, terras raras, etcétera, etcétera, que moitas delas donde se necesitan ou donde se usan de forma intensiva, sobre todo nas instalacións enerxéticas. Entonces, claro, sobre todo a raíz da guerra de Rusia e Ucrania, pois o que están facendo moitos territorios é decir, tratar de autoabastecerse e ver o que teño dentro para se hai un problema xeopolítico que o vemos, que o está vendo, e se cerra o suministro, pois que eu poida sobrevivir, non? Pero simplemente para complementar o que falabas antes da minería, que iso non xustifica outras actuacións nin moito menos. A ver, eu coido, xo dixen antes, para min un modelo de desenvolvemento integral ten que contar ou sí cas comunidades locais. É que iso é fundamental, temos que empezar polo principio, temos que contar co territorio, porque no territorio é onde se vai a desenvolver. Para min iso é fundamental, sobre todo cando temos xa experiencia e traxectoria de que modelos dese tipo funcionan. Entonces, detrás están vontades políticas, intereses empresariais, o lobby enerxético que ten moitísimo poder e que canaliza cantidad de actuacións e que forza determinadas decisións, eso é, creo que Vox Populi neste ano 2026, pero se volvemos a facer o mesmo que está feito e volvemos a profundizar nos erros cometidos, obviamente non se vai a poder avanzar.
Non sei se isto, Carlos, o formulabas unindo a pregunta 2 e 3 que nos trasladabas e onde facías referencia á Lei 2/2024, perdón, porque quero recordar que no artigo 3 é onde se van detallando como poden ser esas formas de articular os beneficios económicos sociais, non, para a comunidade. E había varios epígrafes, pero había un que me chamou a atención porque era facilitar que as comunidades locales participen no desenvolvemento de proxectos e no financiamento. Entonces, claro, a min, dito así, a bote pronto, digo, home, pois por fin parece que se veu a luz, non? Entonces que van a posibilitar que, bueno, pois que nun territorio no que sea, se quero levar a cabo un proxecto, pois que a comunidade local participe como axente de dereito que é do procedemento e que ademais se queren ser financiadores ou se queren ser promotores respetando o entorno fagan. Claro, fáltame saber eso. Coido que faltan moitas explicacións e moitos elementos para desenvolver, desde o punto de vista administrativo, burocrático, técnico, que complementen esa información. E son necesarios, porque senón vai a volver a chover sobre mollado. Insisto, a min pareceme moi preocupante a nivel terrestre, ben sea eólica, ben sea minería, ben sea outro tipo de actuacións, pero tamén me preocupa no ámbito mariño, porque o temos aí diante. Mesmo hoxe saliron moitas noticias na prensa onde o sector pesqueiro, de moitas cosas podemos presumir en Galicia, da terra que temos, pero o sector pesqueiro non debemos de olvidar, como hoxe está a protestar porque ve claramente que a amenaza está no horizonte que vai a salir a subasta en breve. Subasta que, por certo, non me quero ir polas ramas, xa en outros países quedou deserta. E países que poden presumir de ter marcos normativos e marcos de desenvolvemento absolutamente completos. Así que o único que pido é que se aprenda dos erros, que se teña en conta o pasado e que se aposte por un modelo integral que respete o territorio, respete o medio ambiente, os límites que aí se establecen e que teña en conta a forza e a participación e a necesidade de que este aí a cidadanía. Eu non o entendo de outro xeito. Por iso a tecnoloxía de enerxía eólica mariña é tan atractiva, non? Porque ali no medio do mar non hai habitantes que podan protestar. Claro, non é... O que pasa que hai xente que pesca e vive da pesquería que hai Claro, na poligonal é que aí temos o marítima. problema de que, bueno, o POEN, que o Sí. mellor que nos están escoitando non saben que é, pero os planes de ordenación do espacio marítimo, é dicir, os polígonos onde se van a instalar parques eólicos mariños, no caso de Galicia en particular, a maioría deles caen encima de caladoiros de máxima produción neste momento. Entonces, non é unha cuestión menor. En ningún caso, pero para Galicia tampouco. Cousa parece que vai lenta de todas maneiras, porque precisamente non se ve moita seguridade xurídica en todo o desenvolvemento dos POEM. Entonces, bueno, eu non sei se as empresas tamén estarán por apostar moito por xa meterse na subasta para arriscar xa posicións, pero bueno. Eu creo que neste momento hai medo por todas as partes, polo que nós estamos participando, creo que hai medo por todas as partes. Debería de habelo, non? Pero, bueno, eso xa nos daría para moitos seminarios Sí, e vamos a... ahora non vamos... Non é... Bueno, pero é certo que hai aí unha nova tensión Sí, e o que sí, e que será... efectivamente que hai tamén risco de que algo de repetición das eivas que se fixeron durante o desenvolvemento da eólica terrestre apareza na eólica mariña, non? Bueno, Rafael. Ben, pouca cousa. A ver, no momento que agora se está planteando, é dicir, o que supoñen o recoñecemento das comunidades de montes, o seu proceder democrático, a forma de participación directa, que podíamos decir que nos remite a principios que están na base de Europa e, por tanto, deberían ser un soporte para que non vayamos atrás sobre a defensa da sustentabilidade, non? Entón, Europa ahora mismo ten que defender frente a este tipo de inercias que se están xenerando por parte, bueno, pois de Estados Unidos e dos que teñen agora os grandes poderes, tería que basearse realmente en fórmulas participativas e democráticas como xa son as comunidades de montes, que son verdadeiras institucións de futuro. Entón, habría que considerar efectivamente o valor desa construcción que é, de alguma forma, a esencia de Galicia, non? Da convivencia desa relacionalidade veciñal,
forte e que, bueno, que va sufrindo transformacións, as comunidades son moi diferentes, etcétera, pero que é un valor en sí mismo con respecto a cual soportar e defender o que vaya a ser unha alternativa de futuro. Entón, aí eu penso que é un asunto importante. E Europa ten que xugar un papel e ten que asumir unha responsabilidade neste momento sobre eso. Comentando isto das comunidades de montes, que son tamén moi heteroxéneas, ti pensas que están realmente preparadas e superan tamén as súas inercias de, bueno, dedicarse un pouco a facer unha corta de madeira cando toca e repartir, traer a panorama e hasta a próxima corte, non? A ver, Hai tamén que fortalecer o sector das comunidades de montes, as comunidades de montes porque teñen unha potencialidade, pero moitas veces esa potencialidade por circunstancias xeracionais, por inercia estruturais, está tamén un pouco contida, non? Entón, tamén hai moito traballo que facer para robustecer eso como unha especie de base donde poder chantar ou sementar un modelo enerxético distinto, non? por suposto, pero é dicir, o procedemento, o que é a configuración que establece que ti chegues de onde chegues e te asentes en un lugar onde construyas unha casa e os 2 anos sexas copartícipe da xestión do ben comunitario, eso eu non sei en que sitio do mundo pode existir, pero con respecto a todos que se está falando de exclusión, do problema da inmigración, todo o que son esas fórmulas excluíntes e tal, é dicir, as comunidades de montes en sí mesmas, é dicir, a súa condición parte desa integración en un contexto de despoboamento e en un contexto onde ese despoboamento está provocado, é dicir, obedece a todo o que estamos falando, vale? Entón, hai que pensar que hai como un desenvolvemento natural de un proceso si se permite que se desenvolva. Si non hai unha agresión permanente e, por tanto, aí se mina calquer eso que estades falando, deses lobbies, desa presión, desas fórmulas de acumulación de enerxía que non se alternan e non van establecendo unha independencia, unha autoxestión, sino unha maior dependencia e, por tanto, modelos impostos para as comunidades. Entón, o asunto aí é que a potencialidade está aí e a posibilidade dun desenvolvemento que se transmite no coñecemento dos comuneiros aos que veñen. Nos, por exemplo, no proxecto que desenvolvimos a partir de todo isto que vos contaba antes, o do Laboratorio Ecosocial do Barbanza, onde está Joan e outros socios, e onde intentamos desenvolver outras alternativas para a xestión do territorio comunal. Pero vas vendo que unha baza fundamental que xoga, pensade, por exemplo, nas forzas de extrema dereita que apuntan moito sobre o mundo agrario, teñen directamente, buscan facerse donas da simplificación dos procesos, decir que o que hai que facer é simplificar os procesos, todo este tipo de discurso, todo este tipo de prácticas é onde eles están intentando entrar, no? Co cual é un territorio que é necesario reconocer na súa valía e polo tanto, a potencialidade de futuro que ten esa capacidade integradora, ese vínculo ca xestión, esa fórmula difícil de entender que non é privada nin pública, que é comunitaria, todos esos son valores de futuro que conectan ademais con outras loitas de outros lugares que se están dando. E, por tanto, aí teríamos unha cuestión. Outra cousa que formas compensatorias hai que buscar para as comunidades e as súas diferencias. Hai que buscar fórmulas compensatorias. Unha comunidade que teña eólicos e gane un montón de cargos, bueno, pois non pode estar nas mesmas condicións de posibilidade de axudas con respecto a outra que non ten recursos. É dicir, habrá que buscar modos donde, bueno, pois haxa uns criterios para que haxa un recoñecemento de alguma forma compensatorio nestas comunidades mediante os impostos, etc. No? Outro asunto tamén importante é o tema das comunidades que non constituyen suxeitos xurídicos, non teñen capacidade xurídica. Aí hai unha cuestión, bueno, moita xente defende que efectivamente iso ten que mudar e está, a ver a que precio. Hai que estar moi vixiantes cal vai ser o prezo deso, porque iso pode cambiar esencialmente o que é a protección que teñen ahora as comunidades sobre o territorio.
Esa posibilidade de que sea inembargable e prescriptible, non, todas esas condicións, a ver a que precio. Por tanto, hai que estar moi vixiantes dese asunto. E despois o que hai é, bueno, pois este proxecto no cual nos metimos pola nosa parte, que de alguna forma vas vendo como, por un lado, constituye sinerxias moi positivas, abre horizontes, se posibilita, pero por outro lado tamén ves efectivamente que hai un paradoxo en canto, de alguma maneira, parece que as grandes axudas xa están concebidas para xente que ten recursos. É dicir, en todo o entramado, de alguma forma, que ten que ver con toda a subvención xeneralizada que se fai en todos os órdenes, donde os concellos e o Estado cada vez administra máis, de alguma forma xa hai toda unha lóxica de potenciación de aqueles elementos recoñecidos xa na súa valía, na súa financiación, cando supostamente estas axudas e estes impulsos son para iniciar proxectos a partir de circunstancias realmente de necesidade, non? Sobre todo a raíz desa situación de incendios, etc. Por lo tanto, hai paradoxos, hai esa vertiente legislativa que habrá que buscar de compensacións, esa defensa a nivel, de alguna forma, como identidade europea. Hai outras zonas onde hai comunidades e espazos comunais en toda Europa, esa fórmula de organización nas cidades mediante barrios e formas de cooperación. Habrá que ir tecendo a necesidade de que non se retroceda no ámbito da sustentabilidade con respecto ás novas amenazas de carácter imperialista. E por último, o que significa Altri, no? Este movimento que se xenerou de alguma maneira tan interesante, xa foi nunca máis no seu momento, e de alguma forma entonces ver como as claves para que eso se produza e como debe de administrarse, é dicir, crecer, de que modo, a costa de que maneira. É dicir, eu penso que ahora mismo o importante é traballar eses espazos onde se está establecendo ese afán intervencionista da ultradereita, non? Ese ámbito onde está realmente ahora hacia onde vamos, nos ámbitos rurais, non? Precisamente por toda esta complexidade, o tema da PAC, o tema das subvencións, o tema todo o entramado de clientelismo e de xogos de poder, e preservar e pelexar por esta fórmula natural que está na propia forma no modo na cual se habita a veciñanza. É dicir, non estamos falando de algo inexistente. Quizás non haxa un tecido comunitario tan forte como en outras partes do mundo, pero haino. Haino. E en canto eso se deixa ser, pasan cousas, non? Pasan cousas moi boas. Correcto. Xavier. Bueno, vou a tratar de ser breve. O primeiro que teño que decir é que teño ido, creo que fun xa 3 ou 4 veces, non sei se recordo son 3 ou 4 ao Barbanza, coincidido con Rafa e Saco en distintas reunións organizadas polo Laboratorio Ecosocial do Barbanza e tamén pola mancomunidade de Montes, de comunidades de Montes, pero nunca escoitara falar. É a primeira vez que te escoito falar. Falar máis de 2 minutos ou 5 minutos introducindo un tema, non? E a verdade é que teño que recoñecer, supoño que vos destes conta, eu polo menos sí, que acaba de facer nas súas dúas intervencións unha defensa e unha argumentación absolutamente crucial e necesaria para construirmos un modelo, un sistema, uns términos de relación, como el dixo, entre os homes, as mulleres, entre os seres humanos e máis a natureza, absolutamente distinto. Absolutamente distinto, non? El falado do pluriverso, non? Ese pluriverso fronte ao universo no que a veces, pois, moitos nos ficamos aí dentro nada máis, non? Ben, polo tanto,
xa vir en tren a Santiago, ter que marchar en tren de Santiago, valeu a pena, xa valía a pena por estar no Consello de Cultura Galega, pero valeu moito máis a pena por ter escoitado a Rafael Saco, non? Eu tomei aquí bastantes notas do que el dixo, non quero desmerecer o que dixeron os outros membros da mesa, pero son discursos máis próximos e coñecidos, pero este de Rafa, pois creo que hai que polo en valor, non? Fixemos que incluso nomeou a supervivencia, non? Falou da supervivencia. E non falou porque se escapou a palabra, senón porque estaba a falar das relacións básicas necesarias e da sustentabilidade requerida para que o Barbanza e os galegos e os europeos pois podamos ter un futuro distinto ao que nos ven en riba, non? Por lo tanto, hoxe levo aquí a miña libreta chea de anotacións e fico feliz. Eu non é así, non? Fixemos, eu só quero decir dúas cousas ou tres. Que o que deberíamos facer, non? O sea, el xa o dixo todo. Eu tamén iba a falar das comunidades de montes. Para mí as comunidades de montes son un elemento central nesa sociedade do futuro e do presente que eu imagino, porque é unha forma de relación distinta co medio. E as comunidades de montes e entre as persoas, porque son democráticas, as comunidades de montes van persistir á morte dos seres humanos. As comunidades de montes persisten a través do tempo, por lo tanto as súas decisións son distintas ás decisións dunha empresa privada ou dun individuo, non? Iso é un valor en sí mesmo e a partir do cal podemos reconstruir outras realidades en outros ámbitos, non? Temos que aprender moito diso e efectivamente estar atentos a todos os posíveis ataques que poden existir en contra destas entidades tan singulares e tan potentes, non? O espazo común, é o común, non? É o ar que hai aquí. De quen é o propietario do ar que nos permite respirar? Non hai propietarios. Non é unha propiedade privada, non podemos comerciar con el. Está fora da economía. Os montes comunais están fora da economía. Os coidados están fora da economía, maioritariamente, aínda que cada vez menos, non? Pero os cuidados das familias, os cuidados, sobre todo, das mulleres, non? Para os seus fillos, para este tipo de elementos que son fundamentais e que teñen un enorme valor aínda que non teñan prezo, non? Isto que necesitamos, non? Porque temos que ir máis alá, temos que pensar que a solución aos nosos problemas non pode vir nin das tecnoloxías, nin das ideoloxías, nin dos valores que os crearon. Teñen que ser outras tecnoloxías, outros valores e outras ideoloxías, non? E neste sentido, eu a veces que hai que facer en Galicia, non? Bueno, pois eu teño, o sea, fácil, vou decir fácil non é, pero hai 100.000 hectáreas, perdón, medio millón de hectáreas de terra agraria útil que non se rotura. Medio millón de hectáreas. Mobilizar medio millón e temos unha balanza comercial agraria deficitaria. Mobilizar medio millón de hectáreas suporía crear aproximadamente 10.000 postos de traballo, que son moitos para o rural, e incrementar un 1% o PIB. Case nada. Pero que, ademais, hai 850.000 hectáreas de monte abandonado. Abandonado, quero dicir, producindo servizos ecosistémicos, producindo agua, pero carne de incendios. Porque non hai unha xestión nin empresarial, nin comunal. Non? Entón, comecemos por aí. Nós non necesitamos grandes investimentos nin novas tecnoloxías. O que necesitamos é cambiar aquí, non? Temos recursos naturais de abondo, sin necesidade de ir a extraelos, a ir a unha economía extractiva. Os recursos naturais renováveis. Porque o que temos é que tratar de construir a nosa sociedade galega e as sociedades a través de procesos rexenerativos. A rexeneración tiña que ser a alma da nosa economía. A discusión non é se o coche ten que ser híbrido, eléctrico ou de combustión, do motor de combustión interna. O coche do futuro, ou o transporte do futuro, ten que ser aquel coche que sexa feito cos materiais que xa están extraídos. Xa existen eses materiais. Non temos por que producir máis. Non temos por que extraer máis. Cos materiais que están extraídos que son suficientes para xerar o que necesitamos para o noso transporte, non?
De acordo? E a agricultura, bueno, pois a agricultura ten que ser regenerativa. A nosa produción de alimentos non se pode facer a conta da destrucción da base natural, da base do capital que sustenta as nosas sociedades, non? Por lo tanto, a regeneración é un elemento central. E despois, e xa vamos a darlle a palabra ao noso querido público, eu creo que vivimos nunha sociedade, un pouco por tratar de engadir algo ao que dixo Rafa, non? E o que dixeron os meus compañeros, é que vivimos nunha sociedade chea de medos. Estamos cheos de medos, non? Medos e conflictos. Están as guerras, están os xenocidios, están as crises económicas, está a pobreza, non? E en moitos deses, algúns deses conflictos e deses medos, reaccionamos con máis medo, meténdolle candela ao lume, non? E cada vez hai máis violencia, cada vez hai máis destrucción, máis problemas ecosistémicos, máis pobreza, non? E agardamos que resolver eses medos, eliminar eses medos a través de solucións tecnolóxicas e de investimentos financeiros. E esta non é a solución. A solución, deu aquí o compañeiro, e a solución temos que ir... Non hai unha solución e a temos aquí dentro deste cartafol e abrimos, non, a solución temos que co-creala, temos que creala. Hai moitas solucións e cada solución para cada territorio, para cada espazo, e temos que ser capaces, a través de procesos de aprendizaxe, dos coñecementos diversos, dos coñecementos indígenas, dos coñecementos campesiños, dos coñecementos das mulleres, dos coñecementos tradicionais, de todo un conxunto de coñecementos onde discutimos sobre como crear solucións para os problemas que temos nos nosos casos. Non hai unha única solución para todos. E nese sentido, quero finalizar, decir, a regeneración entendida no seu regeneración no dicionario da Real Academia Galega, busqueino hai uns días, ou hai un tempo, busqueino, e ten dúas acepcións, unha delas é volver a darlle as súas características a aquel obxecto, aquela persoa que unhas características que perdeu, non? Rexenerar a partir de devolver o que se estropeou, non? Bueno, pois ese principio da regeneración debería ser unha norma social básica. E nese sentido, e con estes outros elementos, quero conectar co tema das comunidades enerxéticas. E as comunidades enerxéticas que están, aquelas que son construídas desde o local e polo local e para o local, para realizar autoconsumo, para aforrar, para desmonetarizar, para tomar decisións locais democráticas sobre canto vamos a producir e como vamos a repartilo. Ben é verdade que nas fotovoltaicas utilizamos unha tecnoloxía que non producimos e temos que traerla de fora, pero non hai por que extraer materiais, porque podemos reciclar materiais, podense reciclar, e nas eólicas, que non as hai que eu coñeza, pois tamén utilizamos elementos de fora, materiais de fora, pero aí hai cidadanía enerxética, hai comunidade enerxética e hai procesos de toma de decisión que seguen unhas regras e unhas normas absolutamente distintas e contrarias ao que nos están vendendo. Non necesitamos, como el dixo, eu non estou esperando que veña un líder a salvarme e a que me traia a solución. Eu non estou esperando que veña Elon Musk, tipos como Elon Musk aquí a salvarme. O que eu estou esperando é que nós todos nos organicemos nas nosas comunidades, na miña aldea, nas vosas aldeas, no meu barrio, na miña cidade, nos organicemos para satisfacer as nosas necesidades a partir dos recursos que temos localmente. E témolos. E isto que pode soar a algo... estos dos que se acaban de meter un tripi e que están... Non, tampouco é ciencia ficción. Cuidado, hai moitas organizacións no mundo que están traballando por isto. E en África, aí ao lado, moitas das solucións que están tratando de implementar son estas. Estánse autoorganizando, están buscando solucións propias nas súas propias comunidades. Isto temos que facer nós tamén. Claro, vivimos no mundo rico. Somos dos ricos do planeta. Nós vivimos como non se vive en ningún sitio.
vale? Bueno, pois loitamos por iso, os nosos pais, as nosas nais, etcétera, pero noutros sitios, e parece que, a nos parecenos que sempre vai abrir alguén a darnos a solución. Non, eu non quero líderes, nin lideresas. Eu quero e debemos buscar organizarnos. E creo que moitos de que estamos aquí estamos nesas, non? E creo que descubrir esta intervención, este elemento ideolóxico no meu colega Rafa Saco, pois encántame e resaltalo, pois é un valor para todos e para todas. A ver, o tema aí é que hai unha cosa, por exemplo, aprendizaxe do feminismo indigenista. Aprendizaxe do feminismo indigenista, toda esta cuestión da igualdade, do problema da violencia de xénero, sin solución. Entón, as viñetas de Davila o que representan é a plenitude ontolóxica da muller. A plenitude ontolóxica da muller. É dicir, un ser muller en unha esfera propia, plena, sin entrar nos parámetros colonizadores da concepción que podíamos decir da ontoloxía dualista dos poderes, etc. É dicir, que veñen abrindo a vía da igualdade. É dicir, o feminismo indigenista se sitúa en un terreno previo a esta loita da igualdade que esconde violencias. E entón unha mostra que temos aquí moi cerca é como reflite esa plenitude da muller de maneira satisfactoria, de maneira gratificante, non? Bueno, quero dicir que hai moitos coñecementos que se están dando, que están aí, e que a veces os discursos, e aí a propia academia, a propia universidade ten que ver tamén como proxecta os coñecementos hacia onde quere ir. É dicir, non é o que digamos ti e eu, que nos parece moi ben, sino que é un problema colectivo donde a función do mundo académico pois tamén ten que someter de alguma forma a súa práctica ao contexto no cual estamos e as necesidades urxentes. Entón, estas historias, non? Entón, isto que decíamos de comunidades e tal, temos moito que aprender e aí hai unha persona que controla bastante, a ver se vai preguntas, con respecto a todo este mundo. Bueno, pois estupendas reflexións para rematar agora a intervención dos palestrantes e para xa dar paso ao público para que fagades as preguntas e cuestións, reflexións que queirades facer. Ánimo. Sí. Eu como empecé, pois estive principalmente. E eu quero decir que en Galiza, e teño a sorte de formar parte, hai exemplos de novas comunidades que se están montando. A mí me dieron oportunidade de participar en Ridimoas. En donde? Porque en Ridimoas. Son unha das poucas, non creo que quede moita xente en Galiza que non teña aldea, porque como era de Santiago as terras de labor están urbanizadas, non? E entón, fai 3 anos que formo parte de Ridimoas. Eu creo que é un bo exemplo de como, efectivamente, modelos novos, porque Ridimoas naceu como un modelo novo, sobre todo para unha zona facerlle frente ao lume. Inicialmente Ridimoas naceu como asociación, somos unha comunidade, para ganar terreo e ir mercando o terreo na zona de Beade. Estou falando dos territorios do viño. Agora xa hai terreos, hai muiños, hai regatos e cada ano aumenta, non? Entón, eu creo que esas son oportunidades. As comunidades de montes existen históricamente, pero son oportunidades que deberíamos poñer en valor. Porque é moi importante que iniciativas deste tipo, desde o común, se desenvolvan e eu coido que é posible, non? A proba está aí, que xa non me acordo ahora cantas hectáreas ten, pero é unha parte importante e que agora está convertido nun foco para salvar a fauna e a flora, porque tamén aí hai moita fauna que se estaba perdendo, precisamente non só polo lume, sino polo avance do viñedo, non? E logo a segunda cuestión que tratachedes aquí, eu vos quería decir que un grupo de mulleres economistas de Nova Zelanda estudou xa unha proyección cuántica de como a pegada ecolóxica e os cuidados se valoraban na economía. Valoraron, hai un libro publicado, agora non me acordo o título, de esa carga
tanto a pegada ecolóxica en calqueira sistema productivo como os coidados que normalmente non están compatibilizados, non están cuantificados porque como os fan as mulleres e ademais é por nacimento que o teñen que facer, pois se considera normal. Pero eso se cuantifica na economía ordinaria, pois evidentemente ten un valor cuantificado. Non que pagamos con cariño, temos que querer, temos que cuidar, isto xa o sabemos, non? Temos para amar. Tamén os homes nacen para amar se queren. Entón, bueno, pois todo eso xa está estudado e cuantificado e de verdad que vale a pena miralo, vale a pena miralo, porque económicamente, ou sea, as cifras mudan completamente e son as dúas variables que estas mulleres estudaron desde o mundo universitario, cuantificaron desde o ámbito universitario. E logo, si eu quedei así un pouco pensando, Xavier, cando decías ti que hai 500.000, me parece que dixeches 500.000 hectáreas improductivas agrarias, de terreno agrario, máis 700.000 de monte, non? Facías unha valoración. Bueno, eu aí a pregunta que vos quero facer, e o capital humano para poñer en valor todo eso? Porque, claro, temos que abordar, hai que abordar o problema demográfico de Galiza, non podemos non falar del. Vale, grazas. E hai máis preguntas, non? Sí, Manolo. Sí, antes da resposta. Bueno, volvendo ao tema eólico, máis concreto, Xavier dixo, e creo que máis ou menos está por aí, non? Que casi non hai proxectos instalados novos, non hai potencia nova instalada, unha pequena parte en relación ao que había xa 2019. Pero non se debe todo ao parón judicial, a judicialización, porque a maioría de proxectos non foron obxecto, onde eu alcanzo. Entón, a miña pregunta é a que se debe, se hai outros factores de outro tipo, e tamén me quedo un pouco coa sensación de que con este parón pois parece que estaríamos perdendo oportunidades de enerxía renovable, etc., o cual podo compartir en parte, se houbera planificación, etc., pero non sei se hai unha valoración de que potencial podría haber sobre o tan intensivo que xa hai agora, o tan elevado número de proxectos de parques eólicos instalados, polo menos en moitas comarcas. Esa son dúas preguntas. E nada, unha comentario, un punto de vista sobre, creo que Xoán lle comentaba a Xavier que sí que xa había contenciosos en 1914, por exemplo. Pero, máis en concreto, sí que, permíteme discrepar, Xavier, de que si houbo movilización ambiental contra os primeiros parques eólicos, en concreto a finais da década dos 90, do Xistral. De acordo, aquí, a altura de 1998, houve unha concentración aquí na Praza do Obradoiro, por ese parque eólico concreto. No ano 2000 houve unha xornada de fin de semana con máis de 300 persoas no Valadouro e se subiu máis de 100 persoas ao Xistral e non se conseguiu parar. Nese momento, non só a Adega, sino tamén o Grupo Herba e 3 ou 4 grupos máis e a Federación Ecologista Galega compartían esa loita que, sin embargo, pois non se compartía desde colectivos ecologistas estatais ou internacionais ben coñecidos, non? E levou a construción dese parque eólico en Rede Natura con valores ambientais moi peculiares e levou a construción de outros tantos que xa se indicou, non? Pero foi no 19, en 2018-19, cando se inicia a primeira loita contra os parques eólicos que podríamos situar en relación á vaga actual, pero para un parque concedido antes de 2005 na era Fraga, en espacio da Rede Natura tamén, o Doribio, e realmente esa loita si foi un desencadeante, digamos, da estrategia judicial neste caso, non? Que se gañou incluso no Supremo. Entón, sí que houve esa loita importante e a raíz das campañas da altura do ano 2000 se puido conseguir que tras o cambio de goberno en 2005 se excluíran as áreas da Rede Natura de novas concesións eólicas, o cual creo que foi unha vitoria tamén, un paso a ter en conta, non? E foi resultado, digamos,
do traballo ecoloxista deses anos, como foi a cancelación de todo o programa de minicentrais hidroeléctricas e de outros encoros, grandes encoros incluso no río. Claro, estamos falando do ano 2000, a adega tiña nese ano 25 anos, o 25 aniversario de adega da Sociedade de Historia Natural, dos primeiros colectivos ecoloxistas. Hoxe son o 50 aniversario. É dicir que hai unha forza acumulativa tamén e unha experiencia acumulada nese sentido, e eu creo que un factor importante é que as comunidades locais non coñecían para nada os impactos directos de ruídos de outro tipo, paisaxísticos, etc., que pasaron a coñecer tras esa oleada deses primeiros anos, alrededor do 2000, de parques eólicos, non? Entón, eso determina pois que non só desde o punto de vista ambiental, sino tamén social, de propiedade, etc., pois xa este movimento de oposición. Bueno, remítome a parte desta cuestión e outro debate do futuro eólico. Supoñamos que tuviéramos un país un pouco máis normalizado, que perspectivas podríamos ter aínda nese sentido? Máis preguntas? Un pouco máis concreta. E en ese diálogo entre esa soberanía das comunidades locais, pensando nos comuns, e ese amparo ou desamparo que poida haber a nivel xudicial ante determinadas afeccións ambientais, e aproveitando que temos a un representante dunha desas escasas ICAT, áreas conservadas polas comunidades locais, que ten un potencial de expansión, eu pregúntome que potencial vedes ou ves ou desexas que podía ter unha figura como pode ser a das ICAS de cara a un posible recoñecemento xurídico no marco estatal ou a nivel galego, como sí que acontece noutros estados onde se produciu ese recoñecemento e onde está habendo moito debate dentro dos comuns sobre se é pertinente ou non pola potencial perda de autonomía que hai, por exemplo, de cara á autodeclaración entre as propias comunidades como un territorio ICA. Así. Apunta, sigue. Máis cuestións? Se cada empezamos por esta última, porque... Sí, ben, SICA en inglés, áreas conservadas por povos indígenas e comunidades locais, é unha tipoloxía de área protexida que aparece no contexto da Unión Internacional para a Conservación da Natureza e do Programa das Nacións Unidas para o Medio Ambiente. É un pouco o que cuestiona ou da realidade da que parte é que hoxe por hoxe grande parte dos territorios no mundo que chegaron aos nosos días digamos, cunha biodiversidade, cun patrimonio natural significativo, son, na súa maior parte, territorios que ben estás, digamos, baixo, chamémola xestión, non? De povos indígenas ou de comunidades locais. E iso contrasta un pouco co paradigma do último século de que a conservación pasa necesariamente polo Estado e pola súa imposición de determinadas figuras de protección, non? Entón, así que un pouco pretenden facer unha reparación histórica e recoñecer esa realidade. No noso territorio creo que ten un enorme potencial. Temos un cuarto de todo o territorio, non? Que é monte veciñal e mancomún. Hai tamén, a pesar de que a Rede Natura quedou aí parada, non, a súa expansión, pero grande parte dos hábitats de interese comunitario prioritario, estexan ou non dentro de Rede Natura, están solapados, creo que nun 70% con monte veciñal e mancomún. Entón, a realidade é que, a pesar de todo, e da usurpación e de todos os últimos 100 anos, grande parte da riqueza e de biodiversidade da Galiza pois están en territorios baixo xestión comunitaria.
iso non se recoñece, non? E a nivel internacional, no ámbito da Conferencia das Partes da Convención para a Diversidade Biolóxica, é na que se recoñeceu esta figura, instouse aos estados, ás partes, a que transpoñan, digamos, ao seu regime xurídico interno, pero iso aconteceu en moi poucos sitios, nas Filipinas, Namibia, bueno, algúns países por aí si que o fixeron, aquí niso non se fixo, e é un camiño que temos que andar. Eu espero que algún día cheguemos aí e que ademais se faga recoñecendo un pouco ese desafío, que sexa unha, digamos, unha nova figura protexida que parta desa realidade das comunidades e que, por outra parte, sexan as comunidades as que establezan que normas de usos digamos, teñen que rexerse neses territorios. E isto tamén implica, por exemplo, o dereito a dicir non, que non está recoñecido. Non? Cando chega unha empresa a xunta a meter un parque eólico, unha mina ou cualquier outro tipo de proxecto, as comunidades non temos o dereito a dizer non. Entre outras cousas, pola lei de expropiación do 54, pero non é pola lei de expropiación do 54, porque a lei de expropiación do 54 non se refire para nada ás comunidades de montes. Iso está non, sí, está na lei 1389, sí, que meteron aí unha cousa que aínda hoxe sigue renxendo, sí, porque ao final os montes de Mancomún teñen legalmente recoñecida a sí, inalienabilidade, imprescriptibilidade e inembargabilidade, o sea, non deberían ser sí, expropiables. exacto, sí. Pero meteron aí que son expropiables e se pode dicir que son prevalentes os usos enerxéticos a uso normal, a vocación forestal normal dos montes, non? Pero, bueno, pues tamén está aí, Sí. e se algún día se abre o melón dunha nova lei de montes veciñais e Mancomún, que se cada desde o ano 89 xa podemos meterlle un pouco a man, porque xa pasou moita auga por debaixo non da falta ponte que de lle Pontevedra. teña gana, non? Pero bueno, tamén pode ser tamén abrir un melón perigoso, non? Porque Ben. tal e como anda o panorama, se abrimos o melón da lei do 89, se cada perdemos posicións. E esa é Hai que estar en unha posición de forza para eso. E, bueno, por concluir, eu creo que é unha figura que ten enorme potencial e que teremos que traballar, terá que ser das comunidades, entón aí, Rafa, temos moito choio, xa en breve poñerémonos con eso. Ese tamén é unha cousa que vos quería preguntar, si están funcionando as asociacións formais ou informais entre comunidades de montes, non? As federacións de comunidades de montes, porque ao final tamén eso axudaría a articular moito os problemas, non sei se as respostas en común, non? E a mí me dá a sensación tamén que as propias comunidades tuveron intentos de mancomunar, pero non acabaron tampouco de funcionar moi ben en todos os lados, e hai xente que sigue tirando máis po seu e non quere liarse demasiado con máis historias. Eu creo que Rafa xa explicou o caso da Plataforma en Defensa do Monte, que eu creo que é un exemplo paradigmático de unha nova forma de articularse, non, horizontalmente entre comunidades. A nivel galego levamos un ano e pico promovendo unha rede de áreas conservadas por comunidades locais, somos agora 100 comunidades, 40.000 hectáreas, e é outra forma máis, non, de comezar a coñecernos e a traballar xuntos. En Rianxo, obviamente, xa se levou a un estadio moito máis avanzado, pode Rafa partillar, non, xa todo o que se conseguiu. Bueno, aí, a ver, o tema os pasos teñen que ser consensuados e prudentes, o sea, quero dicir, facer un tipo de vínculo desde arriba, donde, bueno, pues planteamos, curiosamente, xente máis politizada é a que non está empuxando isto. É curioso, sí. Non é casual, é como unha cuestión donde hai vicios adquiridos, donde a xente máis organizada, te refires, con máis integración política. Claro, organizada o mellor, pero non quere dicir bueno, a ver, o nivel de compromiso que temos aí, sobre todo con varias mulleres que están ao frente das comunidades e además coincide que son técnicos, o sea, teñen coñecementos, enxeñeros forestais, etcétera, bueno, pois unha oportunidade enorme. Que pasa? Que hai reticencia sempre, a ver, hai xogos políticos aí un pouco que decíamos que son perniciosos, e entonces a veces, bueno, a xente ten estrategias e rollos dese tipo, e o que hai que facer é currar. Sí, eu aí creo que tamén que chocan dúas tradicións do movimento emancipatorio, non máis a tradición máis marxista, leninista del Partido Guía que controla e quere controlar os movementos a través de organizacións de masas, despois está outra tradición
a tradición anarquista que sempre quedou un pouco atrás, non? A autoorganización de base e tal. Atrás quedou, quero dicir, o tema este mesiánico de redención e tal, frente ao que é o desenvolvemento natural dos procesos protagonizados por xente. O que signifiquen esos calificativos que despois de tanto tempo, pois hai que darlle contido, porque senón non sabemos, non? Se romperon os vínculos con respecto ao pasado, entonces non vamos a desenterrar fantasmas, sino a ver o procedimento correcto, non? E respecto das preguntas de Manuel Soto ou reflexións, Xavier? Sí, bueno, primero que quería aproveitar este fío que se abriu aquí para dicir que desde o Observatorio Eólico de Galicia e desde a Universidade de Vigo imos bueno, temos dúas iniciativas, unha que xa é pública e outra que non o é, e que teñen que ver un pouco con isto. A primeira é que puxemos en marcha, creamos unha spin-off, é dicir, unha empresa xerada desde o traballo universitario e creamos Enerxía Comunitaria SL. Enerxía Comunitaria SL é unha empresa é unha SL de base cooperativa que pretende desenvolver por en marcha o primeiro parque eólico comunitario deste país. É dicir, un parque eólico que sexa propiedade dos actores e das persoas e das comunidades de montes e das pequenas e medianas empresas e das institucións que queiran ser parte e onde as decisións se tomen de forma democrática. Estamos na fase, pero busca o lucro, de acordo? Buscamos producir enerxía eléctrica para vendela no mercado e obter uns rendementos que remuneren a quen poña o capital. Estamos buscando como mínimo 3 millóns de euros. Nestes momentos foi constituída con 7 socios que puxemos a achega mínima e temos un capital social que multiplica por 5 o capital social desa empresa que está tratando de montar un parque eólico de 4 xeradores ou 4 parques eólicos, non me quedou claro porque non vin a documentación, na Serra da Groba, que non supera os 3.000 euros, e nós temos 17.500 euros de capital social. Bueno, isto xo contaremos máis polo miúdo no seu momento, pero quería manifestalo. E en segundo lugar, no mes de maio, na última semana do mes de maio, ímonos atrever a lanzar a Rede Nacional de Comunidades de Montes Veciñais e Mancomún vencelladas coa enerxía. Non hai un espazo neste país onde eses actores, que eu saiba, que non saibamos, onde eses actores, as comunidades de montes veciñais e Mancomún, poidan encontrarse, informarse, autofortalecerse e definir estrategias para defender os seus propios intereses. De acordo? Ben. E imos de chamar, se nada cambia, Rede Nacional, repito, de Comunidades de Montes Veciñais e Mancomún vencelladas coa enerxía. Faremos vos a todos os presentes chegar a información por si queredes asistir e participar. Ben, pois estamos formulando contigo, non? Imos ter, vou só dicir que imos ter, vai estar presente a única experiencia de eólica comunitaria que hai en todo o Estado español, que é vivir de, non sei como se dice en catalán, discúlpame, Jaume, vivir del ar, non? O del aire. De acordo? Que é tamén é unha SL que existe en Cataluña e que está na man de 700 persoas que puxeron un capital e teñen un arexedor de 2,6 megavatios e é un exemplo que nós tratamos de reproducir aquí con certas diferenzas. Ben, ese vai ser o Pepe Puig vai ser unha das estrelas invitadas. E a cantos megavatios aspirades? Vamos a 5 megavatios. A 5. Un aeroxerador. Un aeroxerador. Chega ben. Sí, para empezar, sí. Ben, vamos ás cuestións do... Primeiro, o que contaba a nosa primeira intervinte, de onde van sair as persoas para traballar as 500.000 hectáreas? Pois van a sair do mesmo sitio de onde están as persoas que están a cuidar das nosas persoas maiores agora, ou que están a cuidar dos nosos pequenos, ou que fan os traballos na agricultura que non queren facer os nativos, ou que andan co pico e capá os días de calor ou os días de frío na rúa. Unha parte, e isto
Quero dicir con isto que van a ser seguramente, non todos, pero seguramente nun futuro próximo a mobilización de recursos que requira de investimentos non intensivos en capital, sino intensivos en forza de traballo, como son os coidados, como é o traballo da terra nunha terra como a nosa, onde o nivel de capitalización é baixo, pois serán posiblemente persoas inmigrantes, non? Seguramente. E isto, non debemos terlle medo a isto, senón todo o contrario. Pero é imprescindible facelo, parece a min. Hai que crear comunidades. El dixo antes, el dixo despois de 2 anos, na miña comunidade de Montes, eu tamén son comuneiro, na miña comunidade de Montes non hai que esperar 2 anos. Ti vas vivir para ali, e non che pedimos que sexas del barrio de Salamanca ni tengas ADN galego. Vas vivir para ali e se queres entrar e estás residindo ali, entras. De acordo? Por lo tanto, unha forma de integrar a esas persoas pois poden ser as propias comunidades de montes, non? Porque tenche que gustar a empanada. Porque Bueno, podes facer do que se queira. Pero a verdade é que nunca pensara nesa resposta, nesa pregunta. Porque as 800.000 hectáreas de monte, pois tamén, hoxe, parte da gandería galega, da gandería máis intensiva galega, do sector do leite, está en mans, vamos a Pastoriza, por exemplo, na comarca de Lugo, na Terra Chá, e o leite da Pastoriza que se achega ás grandes industrias está manexado por norteafricanos, porque non hai xente local, vale? Por lo tanto, na miña parroquia, na miña aldea, na miña contorna, os montes veciñais que se queren desbrozar e que son así e que en pendente que non entra unha máquina, que non desbroza cuadrillas de norteafricanos. Sí. E están integrados, viven en Mos, viven a 50 kilómetros ou a 40, e iso non é ningún problema. De acordo? Eu non lle vexo ningún problema, senón todo o contrario. Bendita sexa a dita que nos permite ter esa solución, non? Ben, pero, como dixo Manolo, volvamos ao tema que nos trouxe aquí, que non é nada disto, senón que é o eólico, non? Eu en ningún momento quixen pôr en cuestión nin o que dixo antes Xoán, no movimento social en Lousame en contra dos parques eólicos, nin, por suposto, esas movilizacións das que ti nomeabas e que eu descoñecía, o digo así, claramente, non teño constancia delas, só teño constancia, e iso é moi curioso, e teño constancia documental, de informes medioambientais para os parques de Álave, Soán, Álave Ventoada e algún outro máis, non recordo agora outro, San Xoán creo que tamén, informes ambientais que son parques que están situados en Rede Natura, e había informes ambientais, informes sectoriais de medio ambiente da provincia de Lugo, polo tanto, que eran que tú lees eses informes e a conclusión ao final era informe desfavorable, pero non foi suficiente para tumbar eses parques eólicos que hoxe están funcionando, non? Polo tanto, que decir, falo desde, o sea, non mencionei eses movimentos, nin ese, pois desde o descoñecemento, pero o que sí creo é que non, o sea, o que non trataba de decir é que lle abriron os brazos, dixeron, vinde pa aquí que estábamos, é o líder que estábamos esperando para a transformación das nosas realidades, non? O que quería dicir é que non houbo mecanismos dispoñíveis con suficiente potencia como para xerar dinámicas que permitisen, non sei se unha, como lle chamou o Xoán, un litixio estratégico ou ese movimento social silencioso que permitise, non silencioso, pero con resultados. Creo que o que houbo foi carencia de mecanismos ou de coñecemento ou de vías. E aí, de vías alternativas. E aí creo que o poder local, en xeral, o poder local, é dicir, os alcaldes e as alcaldesas, que eran os que estaban máis próximos ali, foi o elo máis fraco, non máis fraco foron as comunidades locais. Foi o elo máis prostituído, máis vinculado, non, deixou de lado os intereses comunitarios e locais e arrimouse ao capital que estaba chegando aí, non?
Entón, encantará meter esas referencias que non as teño, non? Pero creo que, a ver, eu non mencionei o decreto 242, hoxe non o mencionei, pero o decreto 242, que foi o decreto do bipartito, sen dúbida que supuxo un antes e un despois en algúns aspectos do desenvolvemento eólico. Un deles, efectivamente, que creo que foi o único que se mantivo despois na Lei 8/2009, é a prohibición explícita de colocar aeroxeradores novos en rede natura, que non os repotenciamentos. Desgraciadamente, na actualidade, os repotenciamentos poden seguir en rede natura, ¿no? Que eso é unha derrota que estamos sufrindo todos e todas, porque sería unha oportunidade, o repotenciamento, unha oportunidade de cambiar bueno, respetando os dereitos que teñen, si que teñen os dereitos que hai que respetar, supóñame que sí, pois cambiar territorios, ¿no? Deixar eses espacios que son ambientalmente moi sensibles por outros, ¿no? O decreto 242 tamén tivo outra cousa moi interesante que ao principio o Partido Popular asumiu, pero que despois volveu ao que estaba antes, non? E é a xustificación da solicitude da declaración de utilidade pública. O bipartito introduciu que para solicitar a declaración de utilidade pública e, polo tanto, para obtela, tiñas que mostrar e demostrar que foi imposible chegar a un acordo cos propietarios e cas propietarias. Isto era unha petición histórica nosa, polo menos, e de outros, e estaba ali. Pero eso desapareceu, non? Agora volveu novamente e a declaración de utilidade pública é casi é de oficio, non? Ti pídela e dancha, non negocias, non? Onte Jaume, apunteino aquí, falaba do lobby feroz, non? Do lobby feroz. O lobby feroz referíase a os intermediarios das empresas que van ás comunidades a tratar de convencer e vencer a posibles resistencias, non? Nós, desde o Observatorio Eólico de Galicia, acuñamos un nome que é distinto, nós chamámoslle os agapitos, non? E entón, estes intermediarios que non eran alcaldes nin alcaldesas, non eran un técnico, seguen existindo e eran os encargados de ir polas aldeas para tratar de convencer, de botarlle a man por enriba do ombreiro, de preguntarlle polos seus fillos, preguntarlle pola súa nai, preguntarlle, iban a misa, iban ao bar, sabes, esta camaradería falsa para que finalmente Rafa asinase, non? E con esa estrategia que comentaba el moi ben, moi claramente, de romper a unidade e, entón, asinan aqueles que son os máis fracos e iso decanta que os outros que estaban nunha posición de forza con estes mecanismos Oribio e, sobre todo, creo eu, Oribio marcou a senda a verea xudicial. Pero a verea máis social e máis política, creo, e non sei se me vou equivocar con isto, marcouna o feito apareceu cando o desenvolvemento eólico se achegou ás cidades. É dicir, cando chega fundamentalmente a Serra da Groba e o Morrazo, na provincia de Pontevedra. Cando chega aí comeza a xurdir un movimento social de unha envergadura que antes non se coñecía. Eu gustará meter esas referencias desa concentración aquí, pero eu recordo a concentración do ano 21, creo que foi, e esta praza estaba absolutamente ateigada de persoas que viñan con un discurso de defensa da terra, de defensa do coñecemento, defensa dos coidados, defensa das persoas, etc. Non? Entón, creo que ese foi un detonante, non? Que despois estendeuse por moitas partes do país e que, afortunadamente, pois está vivo, non? Porque significa que o rural está vivo e iso é moi importante. Eu levo máis de 30 anos traballando co rural para tratar de entendelo e tratar de contribuir un pouco a que certas dinámicas cambien, non? E certas tendencias muden. Entón, que o rural este vivo é unha gran nova e o rural, a pesar de que desaparecen persoas, desaparecen explotacións, se compramos esas explotacións no sector leiteiro, hoxe hai, non quero mentir, 50.000 explotacións, perdón, 15.000 explotacións e hai nos anos 80 había 100.000 explotacións. Non son números exactos, pero hai unha perda bestial. Entón, a pesar disto,
o rural está vivo. Está vivo polas comunidades de montes, está vivo por algúns neorrurais que chegan, está vivo pola xente moza que cree no rural de toda a vida e quere seguir estando ali, e está vivo porque tamén porque hai imperialismo enerxético, imperialismo económico e procesos de colonización, non? E eso provoca que reaccionemos, non? O que quixeran é que non houbera ninguén no rural, porque se non houvese ninguén no rural, porque do rural, eu non sei, supoño que o tendes claro, non? Do rural ven a auga, veñen os alimentos, ven a enerxía, ven todo o imprescindible para a nosa vida, ven do rural. Non están en María Pita nin na Praza do Obradoiro. Aquí disto non produce nada. Isto, o sea, produce rendas para o sector turístico, pero con iso non comemos. De onde comemos do rural. Sexa rural no Brasil, sexa rural nas serras de Marrocos ou sexa rural na Mariña Luguesa. Ben, e por último, creo que o único que me queda a primeira parte da túa intervención, non? Eu creo que a inseguridade xurídica que hai no sector eólico galego non está provocada pola Sala Terceira do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. A inseguridade xurídica que hai no sector eólico galego está provocado pola Xunta. Correcto. Correcto. A Xunta é a principal responsable, porque antes falei de 15 modificacións, cada ano están sacando 5 artigos, modificamos, depois volvemos a traer, esa inseguridade. E a primeira inseguridade que se provocou, e está na raíz de todos os problemas, foi o concurso, o botar abaixo o concurso do bipartito e crear outro concurso. Aí, esa inseguridade xurídica aínda estamos a padecer, a soportar hoxe. Esa é a verdadeira explicación. Porque o parón eólico comeza no 2008. Non comeza no 2019 nin no 2020. Comeza no 2008. E no 2008 non había interditos no Tribunal Superior de Justicia de Galicia, nin suspensións cautelares. No 2008 houve un concurso eólico de 2.345 megavatios aproximadamente que foi adxudicado con uns criterios distintos aos habituais, con criterios máis sociais, máis de pequena empresa, máis de participación pública e que seguiu perfectamente as directrices políticas legais e xurídicas existentes. Chegou un goberno e chimpou, puxo en marcha outro con outros criterios, e aí paralizouse o sector. Entón non lle podemos botar a culpa á Sala Terceira do Tribunal Superior, creo eu, non? O Tribunal Superior actúa, supoño que dentro da lei, eu creo que dentro da lei, conforme a reacción por parte dos intereses afectados. E iso é principio básico dun Estado democrático. E hai outras instancias que ou lle dan ou non lle dan a razón, e cando cheguemos aí, pois todos tenemos que asumir o que suceda, non? Por lo tanto, para min o factor fundamental é ese, é un factor político, non é xurídico. E, a ver, o impacto económico, Manolo, o impacto económico, eu son un defensor absoluto do desenvolvemento das enerxías renováveis e da electrificación. Non, eu digo así. E non porque veño en tren, veño a Santiago, veño en tren. E quero dicir que, bueno, teño coche tamén, pero non defendo as enerxías renováveis e defendo os procesos de electrificación. E estou en contra, absolutamente, pero absolutamente, de que a extrema dereita, a partir de Estados Unidos nestes momentos, pero xa no 2020, no 16, perdón, cando entrou Trump na primeira Trump 1 e agora Trump 2, pois o negacionismo climático e o negacionismo fósil este actuando da forma que está actuando. Entón, debemos ser moi cuidadosos e non identificar o movimento en contra da enerxía eólica en Galicia por las circunstancias específicas con ese outro movimento que é quizás máis forte e aí nadie reacciona, porque Iberdrola
acaban de paralizar un parque eólico mariño nos Estados Unidos de 280 megavatios, ou, bueno, unha verdadeira animalada, non? Como son todos os parques eólicos mariños. Pero aí parece que o aceptan, non? O problema é cando os galegos e as galegas, entón, vale, son defensor acérrimo dese modelo. E iso non significa que poñamos aeroxeradores, hoxe tamén lía, no Barbanza, unha nova que fala de como a Adega está denunciando, non sei se xa hai unha demanda, pois unha liña de alta tensión para evacuar enerxía que está afectando a espazos sensibles ambientalmente. Vale, hai que facelo compatible, e é posible facelo compatible, de acordo? Pero a electrificación seguramente ten que avanzar, pero ten que avanzar non de forma aditiva ou multiplicativa, como nos dicía Jaume onte, senón que ten que haber un proceso de sustitución. Temos que sustituir o mundo fósil, os combustibles fóseis e os procesos extractivos para unha visión máis regenerativa, como dicía antes, e, polo tanto, temos que crear novas economías locais, novas economías emprendedoras, novas economías comunitarias, onde vamos a ter aí postos de traballo, onde imos ter unha nova economía, unha economía máis local e máis localizada, non? O modelo tal e como está, nestes momentos, o modelo actual, pois está absolutamente globalizado e é extractivo. E, polo tanto, a xeoestrategia lévanos ou lévanlles a tratar de ocupar a guerra da Ucraína, pois é unha guerra por recursos naturais, a ocupación de Venezuela é unha guerra por recursos naturais, os conflitos bélicos que hai en África son guerras por conflitos naturais, e, polo tanto, temos que ser capaces de comezar a construir, como xa se está construindo en algúns territorios, en algunhas vilas, espazos donde encontramos a forma de sobrevivir sen depender, desconectados, desligados do crecemento das emisións, do crecemento das extraccións, etc. Non? Iso é posible. E aí ten que aparecer unha nova economía. Pensar en que o obxectivo é globalizalo todo, non? E non temos que mobilizar o medio millón de hectáreas, non temos que producir peixe, vamos a dedicarnos á vida contemplativa, os galegos e as galegas e os cataláns tamén, vamos a esperar a que as redes globais de suministro nos traen todo, non? Este é un pouco unha loita, eu non sei se vou a ver antes de irme deste planeta, pero non pararei de divulgar esta idea da necesidade non de esperar por líderes que nos veñen a salvar, nin por movimentos globais que nos veñen a salvar, senón porque crear as nosas propias estruturas organizativas, as nosas propias estruturas tecnolóxicas e de coñecemento, e é posible facelo, non? E as comunidades enerxéticas, repito, son un exemplo. E hoxe non, pero outro día son capaz de estar un bo rato falando de por que as comunidades enerxéticas serven para iso. Bueno. Varias páginas complementando o decreto de anulación no árbol de sector. Similar as páginas de economía moi pequeninas, ainda estamos pagando millóns de euros. Non digo porque o diñeiro público é de todas e de todos, por indemnización das empresas que recurriron no seu momento. O ano pasado ainda saleu unha sentencia de 4 millóns de euros. E ainda eso estamos pagando nós. Hai que mirar as noticias moi pequeniñas. E eu coido que ainda todas as empresas non pararon de efectivamente reclamar os seus dereitos porque o decreto se anulou, pero os dereitos estaban adquiridos. Sí, sí. Imos pechar con unha intervención de Teresa, porque para algo ten condición de coordinadora, e porque xa se chega a hora de desaloxar o local. Sí, eu quero facer un pouco de publicidade das actividades que imos facendo e en relación con moitas das cousas que falabades, a mí me gustaría recomendar a que non o viu que visionara os vídeos do encontro que celebramos aquí mesmo sobre o mundo rural vivo, en concreto a mesa de debate equivalente a esta, e ademais en particular a intervención de Patricia Cuñago, que explicou por que Altris se equivocou na elección do lugar no que iba a implantar a fábrica, porque pensaron que era un lugar apropiado, porque non iba a producirse ningún tipo de reacción contra esa implantación,
e porque non fixeron un estudio sociolóxico suficientemente fundamentado para constatar que non era así. Pero ela explica moi ben e é moi interesante esa intervención. E tamén no verán pasado fixemos aquí unha xornada sobre a situación dos sistemas de arrego tradicional desde o punto de vista da protección inmaterial das formas de organización social, unha actividade que puxe en manifesto a complexidade ou a dificultades polas que está pasando a xente, moita xente que está traballando na recuperación destes sistemas, no? Que ten moito que ver coa rexeneración dos espazos agrarios e a necesidade de que conten con espazos ou posibilidade de colaborar ou de ter unha certa forza frente ás enormes dificultades que teñen para a recuperación destes sistemas, moitos deles desde a propia administración, as comunidades, as confederacións hidrográficas, etc. Eu creo que ten moito que ver con moitas cousas que se falaron aquí e nesa actividade saíron moitas cousas. E despois a relación co sentido que teñen estes encontros, tamén me gustaría comentar que nos falamos de esa reflexión sobre o territorio dentro do patrimonio cultural, dentro dunha visión moi ampla do patrimonio cultural, no sentido de que é necesario unha integración na ordenación e na xestión do territorio. No? Entón, antes saiu, por exemplo, o tema da Rede Natura, no? Cada vez hai un maior tratamento sectorial do territorio desde as administracións, cada ámbito sectorial resolve as súas cuestións sin ningún tipo de integración e no tema pensade que agora hai unha prohibición de implantar parques eólicos en Rede Natura, pero desde 2011 a ampliación da Rede Natura está paralizada. Hai unha ampliación pendente que está no caixón da administración e o plan sectorial eólico estará en revisión. Na revisión que se faga non vai ter en conta esa ampliación da Rede Natura porque sospeito que non se vai chegar a aprobar a ampliación antes de que se aprobe o plan sectorial ou o novo plan sectorial eólico. Entón, ainda que falemos de eólicos e temos que ter presente a integración de toda a ordenación territorial, ¿no? E un pouco ese é parte do sentido polo que deseñamos esta actividade. Entón, un pouco de publicidade, pero creo que ven moitas das cousas das que estamos falando nestes encontros e nestas actividades que está organizando a sección de Patrimonio de Bens Culturais do Consello ten que ver con moitas das cousas que comentastes aquí. Entón, bueno, aqueles que non tivestes a oportunidade de participar nesas actividades, pois vos recomendo visionar esos vídeos que están disponibles. Nada máis. Moi ben. Pois, dito isto, o que procede agora é agradecervos de novo a vosa participación, a todos e a todas, gracias por estardes aquí, gracias aos nosos palestrantes polas opinións e reflexións que nos fixeron. Bueno, pois encerramos esta xornada que configurou outra tesela máis do mosaico que, como di Teresa, estamos tratando de configurar mediante estes encontros temáticos transversais e as actividades da sección do Consello da Cultura Galega. Gracias e nos vemos na seguinte. Vale.